Bueno, pois boa tarde. Vamos dar logo comezo ao pleno ordinario, o último desta legislatura, e saudamos aos membros da corporación, os compañeros da corporación, máis a todas aquelas persoas que agora mesmo nos están seguindo polo medio telemático. Bueno, pois vamos a comenzar xa co primeiro punto, que é a aprobación da ata da sesión anterior. Hai algunha cousa? Ben, entón quedaría aprobada por unanimidade. O segundo punto é o expediente 534-2023, que son convenios urbanísticos, aprobación, modificación ou extinción. Cando queira, señor secretario. Procedo a ler, como é habitual, a parte dispositiva da Comisión do Dictamen da Comisión Informativa correspondente, que neste caso é do urbanismo, co seguinte teor literal. Primeiro, admitir a trámite e tomar en consideración a proposta formulada por Miguel Ángel Liñán Álvarez e representación de Galicia Playa 3 SL con NIF B7616-9814 de negociación de convenio urbanístico e planeamento con o xito que se indica e que afectaría a rúa Leandro Cucurni. Segundo, someter o texto do convenio urbanístico a información pública durante un mes, mediante o anuncio no Diario Oficial de Galicia e un dos periódicos de maior difusión na provincia. Durante este prazo poderán formularse cantas alegacións, suxestións ou observacións se estimen pertinentes. Notificar o presentato de trámite ás persoas interesadas con indicación do réxime de recursos pertinentes. Moi ben, supoño que xa falamos desto nas comisións informativas, pero ao mesmo tempo tamén lles pasaron os informes dos técnicos. Hai un acordo formal con esta empresa para favorecer, tendo en conta o interés xeral e o interés público, de favorecer un amaño de unha carretera da estrada de Leandro Cucurni no pedazo, e algo máis do pedazo que cubre o antigo solar de Gres Burela. Bueno, hai unha cesión de 415 metros cadrados, e o convenio que consiste, basicamente, fundamentalmente, en facer unha modificación puntual do pezón para poder levar adiante unhas obras de mellora de ese vial, que son, poñerlo en línea, que a verdade é que xa puido estar feito, tendo en conta no plan xeral que se aprobou fai tempo, pero, bueno, son modificacións puntuais que van saindo, lógicamente, de acordo, moitas veces, cas necesidades ou ca conveniencia ou ca oportunidade que pode existir. Así que, neste caso, sería arreglar aquela rúa, dando o ancho que xa está marcado e sinalizado en certo modo, e despois tamén facer as separativos por vías residuais, arreglar bastante toda aquela rúa, con aparcamentos, con nova cuestión, máis anchura, lógicamente, e tamén a modificar un pouco que é a subida da rúa Eixo Garay, cando enlaza con esta Leandro Cucurni. Bueno, todo eso, evidentemente, vai facer de acordo co convenio, vai facer porque xa digo que é unha obra de interés xeral, un interés público, e pensamos que é unha boa oportunidade de poder facelo agora e deixalo xa marcado, porque era algo que se viña contemplando desde fai tempo. Agora é a oportunidade, vamos a darlle para adiante. Bueno, don Mario, cando queira. Grazas, señor alcalde. Ben, esta é unha obra, un convenio que nos propuxemos en varios momentos do mandato, cando sempre que tivemos que chegar a acordos. Gostaríamos que houbera fructificado antes, pero, bueno, os tempos foron os que foron. Evidentemente, nos vamos opoñer a que se leve a cabo este convenio para levar a cabo esa actividade, e creemos que ten que ser o comezo dunha relación que fructifique para o beneficio e o interese da veciñanza de Burela. Evidentemente, debido aos prazos e a ser unha aprobación inicial, vai quedar para resolver no seguinte mandato. Xa pasou iso fai 4 anos, que houve cousas que quedaron pendientes dun mandato para outro, unha delas bastante importancia, e foi nese intre, cando houve que resolvelas, cando creemos que o goberno local se deu conta da situación política na que estaba. Entón, fíxonos recordar iso. É importante, creemos que agora o caso vai ser diferente, que pode ser a primeira pedra para o futuro desta corporación e deste concello. Por iso nós, evidentemente, estamos a favor e nada máis por aquí. Moi ben, don Manuel. Sí, moitas grazas, señor alcalde. Que casualidade, ahora todos se poñen medallas. Fíxese vostedes, no ano 2019, no noso programa xa ia isto. Pero vostedes, ao longo deste mandato, intentaron, como acaba de dicir. Que casualidade, todo o mundo se pon medallas agora. Neste sentido, é de agradecer que os veciños e veciñas de Burela, ou neste caso unha empresa privada, presente esta iniciativa tan positiva para mellorar o urbanismo e a vialidade da nosa vila. Pero é triste que, unha vez máis, o goberno socialista vai á remolque da veciñanza.
ou neste caso dos empresarios de Burela, en lugar de liderar iniciativas, o goberno municipal volve a estar ás pensas do que propoñen os nosos veciños e veciñas. Cando un goberno municipal está en modo vacacional durante 4 anos, é imposible que as cousas saian ben. En modo vacacional, Agora xa sei que vostede está pensando no cruceiro, pero leva 4 anos en modo vacacional. É imposible que as cousas saian ben, como digo. O normal é que sucede precisamente o que está a suceder, que Burela estea na situación límite na que vostedes, debido á súa pasividade, a teñen colocado. Foron a remolque na pandemia. Cando os negocios de Burela lles reclamaban axudas que se estaban a repartir noutros lugares, noutros concellos, aquí estaban quietos, non facían nada. E foi gracias á presión de algunha formación política como a nosa, e dos veciños e veciñas de Burela e dos negocios de Burela, que vostedes se decidiron a intentar repartir unha serie de axudas as cales ya advertimos que iban ter difícil conclusión, porque as bases que tiñan non eran para este tipo de axudas. E iso foi o que pasou, que das cantidades que anunciaban en prensa, 125.000, 30.000 de aquí, 30.000 do outro lado, tal, ao final, en total, 280.000 euros que anunciaron, apenas se repartiron 30 e pico mil euros. 280, ni siquiera a quinta parte. Ni siquiera a quinta parte. Foron a remolque na post-pandemia, cando os negocios e veciños de Burela lle reclamaban medidas para recuperar o alento. Medidas que outros concellos xa estaban a tomar tamén. E vostedes volvían a estar quietos. E só a base de presión, novamente, por parte desta formación política e dos veciños negocios de Burela, vostedes decidiron, por exemplo, condonar o pago das terrazas aos hostaleiros, por exemplo, durante un período de tempo. Mire se foron a remolque do resto do concello, do resto da veciñanza, do resto dos negocios de Burela, que cando xa non eran ou ían deixar de ser obrigatorias as mascarillas, esa mesma semana, vostedes decidiron sacar do seu almacén particular máis de 80.000 unidades de mascarillas. Mira se foron a remolque. O PSOE sempre remolque do pobo de Burela, nunca liderando con accións de goberno claras e definidas, tal e como sucede na presente proposta. Para que lles pagamos a vostedes? Preguntámoslo en diversos plenos. Para que lles pagamos os veciños e veciñas de Burela a vostedes? Se somos nós os que propoñemos. Esta é unha nova mostra. Unha empresa de Burela indícalles cal é o camiño a seguir. Tiveron 4 longos anos para tomar unha iniciativa neste sentido, pero había que seguir arrastrando os pés. E por último, señores e señoras do goberno socialista, son capaces de apreciar a ironía. Unha empresa privada é capaz de propor un convenio ao Concello para a cesión dunhos terreos da súa propiedade, salvagardando de paso os seus intereses, como é lóxico. Sen embargo, o goberno socialista deste Concello, o seu goberno, non é capaz de facer, a pesares de que foi aprobado en pleno, un convenio cunha empresa privada para a cesión dos terreos municipais, para tratar de salvagardar os intereses de todos os veciños e veciñas de Burela. Elles ben triste, non lles parece? Elles ben triste. Moitas grazas, señor alcalde. Moitas grazas, don Manuel. Que triste que veña no último pleno ordinario facendo un resumen, ya ves, intenta arañar algún voto de aí. Eu non me vou a presumir de todo o que se fixo, porque realmente o que se fixo tanto na pandemia como fora da pandemia, aquí fixose con moita responsabilidade, con moitísima iniciativa e atendendo sempre a man. Debemos ser o único concello case de Galicia que nada máis empezar a pandemia convocamos unha xunta de portavoces e de xente para levar entre todos aquí e fazer a cosa transparente, entre todos a tratar de mellorar a situación. Non me veñan agora vendendo. Vamos a ver, eu entendo que queran levar a iniciativa. A empresa particular presenta esta alegación precisamente porque se falou, ou nosotros yo comentamos. É así, favorecemos totalmente esa iniciativa. Que ahora ten que facer a empresa, evidentemente. Nosotros estamos de acordo. E, ademais, unha cuestión que viese claramente, porque antes non se fixo porque os anteriores donos non tiñan ese interés en facer a mellora. Ou non debe ser así, porque o Pexón está redactado no ano 2014 e de veras xa están contemplado esa anchura. Parece mentira que se quedara unha parte da calle ancha e outra parte da calle estreita cos problemas que había ali
cando se xuntaban os camións. Era impresionante, había moitísimo conflito diario. Por tanto, aquí a cuestión é a seguinte. A iniciativa, xa non vou dicir, porque é igual que me digan, no, estás dicindo que... No, no. A iniciativa foi común e, digamos, compartícipe de a empresa privada máis nosotros. Chegamos a este acordo que penso que é por interés xeral, está se levando perfectamente para adiante. Vai ser algo moi importante, ademais vai resultar moi importante para Burela, porque é unha zona que vai agrandarse, vai ter uns servizos moito mellores, vai ter outra oportunidade de vistosidade, vai favorecer o tránsito, fluidez de peóns tamén de vehículos, por tanto é unha cosa que eu penso que é positiva. Para a empresa sí, pero para o concello tamén. E foi, non vamos pelear aquí, non, foi, nosotros xa dixemos, gracias a nós, que insistimos e presionamos. Non, vamos a ser serios en todo isto. Ustedes preocúpense de facer un bon programa, de convencer a xente en Burela, leven as cosas para diante, pero non veñan no último pleno ordinario tratar de arañar cousas aquí, que eso non é serio, non é formal, non é... Ahora, non vamos a andar con estas hoxe. Bueno, non sei se quere dicir algo máis o don Mario, e se non, pois... Moi brevemente, simplemente por cuestións non sei se é o caso de repartir medallas ou xa repartir áreas de goberno e concellerías, non sei en que se ocupan os grupos o tempo, pero nós que sea que o que temos que ser é honestos coa realidade, a realidade que non me lembro agora mesmo o programa do Partido Popular fai 4 anos, lembro o noso que si que era unha proposta, nós fixamos a proposta e tentamos conseguir un acordo que logo se fructificara ou non, xa vai no debe de quen goberna. O que non sabemos é se o PP consigo algún acordo nese sentido, parecenos que non. Iso simplemente era por puntualizar, porque o portavoz do Partido Popular dixo somos nós os que propoñemos, pode ser certo que houve propostas por parte do Partido Popular, acordos poucos, entón ao mellor debería reflexionar sobre iso, e máis nada por aquí. Moi ben, don Manuel. Sí, moitas gracias, señor alcalde. Alégrame que vostede recorde iso, señor Pillado. Espero que a xente o teña ben na memoria. Vostede, como dixo no outro pleno, son o partido dos acordos co PSOE. Vostede é cómplice da situación que está a vivir Burela. Alégrame que o lembre. Alégrame. Espero que o siga recordando. O tema da Comisión de Seguimento da Pandemia, iso foi un paripaseo. Durou 2 días, Lembro ben, cando lle empezamos a apretar as carabillas, durou 2 días, 2 días. E no tocante ao que dixo do pexón, que xa debería estar contemplado, o Partido Popular fixo un pexón. Mellor ou peor? Mellorable, sin dúbida, pero fixo. Vostedes que fixeron? En 4 anos, en 8 anos, que fixeron? Que fixeron? Eso sí que se debería preocupar. Bueno, vostede non, que xa está pensando na piscina, no crucero e tal. Pero os que veñen atrás. Moitas gracias, señor alcalde. Increíble. Isto é normal que hai que nos recolle, porque vamos, que crucero, ni que piscina, pero eu vou traballar no ensino. Nin estou en modo vocacional, nunca estuve en modo vocacional. Eu currei aquí como un animal estes 4 anos. Estes últimos 4 anos, que foi unha legislatura difícil, difícil de verdade. E bueno, dice que fixemos nosotros. Usted dice que o Partido Popular aprobou o plan xeral el solo, porque nin o Bloque nin nosotros podéramos apoiar, porque xa lle direi por qué, pero non podemos apoiar e así non é solo. Quen iniciou o plan xeral? O plan xeral que non iniciou foi a coalición PSOE e Bloque no ano 2007 e 2011. E iniciamos o pexón, levábamoslo para adiante e tiñamos unha cuestión de transparencia total e absoluta, participación de todos os grupos políticos e participación de empresas e tomamos por unanimidade por onde tiña que facese as trazadas e todo. Facíase con transparencia, con participación. Ali todo o mundo podía opinar e dar a súa e sacar entre todos un xeral importante. Claro, no ano 2011 pasou o que pasou. Entre o PP e resulta que, pois, a continuar co pexón, non nos chamou absolutamente para nada nos anos que estuvo negociando e facendo o plan xeral, rompeu con todo o que había escrito, rompeu con todo o que se fixera, e realmente pois fixo un plan xeral acorde, única e exclusivamente, a súa forma de ver as cousas, que agora temos que estar facendo apaños puntuais cada pouco. Eso foi o que fixo o PP.
E nosotros sí que tiñamos, fomos iniciadores naquel momento do plan xeral. E levábase de outra maneira. E posiblemente o resultante sería moi diferente si continuáramos con ele. Bueno, pues vamos a pasar a votación. Entonces, a favor de este convenio ca empresa para levar adiante o arreglo da Leandro Cucurni. Bien, perfecto, muy bien, pues muchas gracias. Vamos a pasar ao seguinte punto. Recoñecemento extrajudicial de créditos. Cando queira, señor. Procedo a ler de novo a parte dispositiva do ditame de Comisión Informativa de Economía e Facenda co seguinte teor literal. Primeiro, aprobar o coeficiente extrajudicial de créditos polos gastos do anterior exercicio correspondentes ás facturas e liquidacións que a continuación se relacionan. Figuran na documentación anexa e o importe total ascende a 77.383,33 euros. Segundo, aplicar con cargo ao vigente orzamento xeral do Concello de Burela para o exercicio 2023 prorrogado do 2022 e actualmente en vigor os correspondentes créditos con cargo ás aplicacións e vos de vinculación correspondentes. Terceiro, dar conta do presente acordo aos servizos de intervención e tesourería a efectos de que se proceda a súa contabilización e pagamento con cargo ás partidas orzamentarias sinaladas. Pues bueno, moitas gracias. Bueno, pues tras aquí esta extrajudicial, derivado de que máis ou menos queremos deixar todo listo no aspecto das débedas do ano pasado. Aquí son todos facturas e cosas que viñeron este ano, por tanto hai que pagalas, lógicamente. Hai unha cuantía, dúas cuantías que realmente son importantes, a do Servicio de Limpieza de Edificios e outra que é do Consorcio para a xestión de explotación de rede básica de agua, que son realmente os montantes, entre os dous suman 64.100 euros. O total son 77.000, que son derivadas de outras facturas que foron entrando e posteriormente pues, ao rematar o ano 2022. Así que, bueno, é unha cuestión que traemos aquí para, básicamente, para que quede todo listo para a seguinte legislatura. Don Mario, cando queira. Ben, se nós, en coherencia co que a postura que temos sempre, vímonos a ter, esta é unha ferramenta que non é desexable, por que xa se explica no informe de intervención, pero tamén no informe de intervención, como é de costume, se explica que é o procedimento que hai que seguir neste tipo de casos. Tamén é importante que se siga as ordes para intentar non recorrer tanto a este procedimento, e por iso nós nos imos a ter, xa que se fala, por puntualizar, xa que se fala tanto de vacacións e de cruceiro, home, estamos nun destino que é a Mariña, que, aínda que non parece, tamén é un destino moi turístico, podíamos promocionar as vacacións na Mariña en todo o país, porque é un lugar para pasar as vacacións moi entretido, barato, de moita calidade, sobre todo en relación calidade-precio, por eso promocionamos as vacacións na Mariña. Moi ben, don Mario. Sí, señor. Hai carteliños así a punta pala. A ver, don Manuel, cando que? Moitas gracias, señor alcalde. Gústame que o señor Pillado se acorde de Burela e de Galiza. Gústame. Bueno, señor alcalde, vostede comezou a intervención dicindo que querían deixar todo listo. Estas facturiñas. Vale. É que se quixeran deixar todo listo, pagarían aos veciños e veciñas de Torrente o que se xa debeda. Se quixeran deixalo todo listo. Por certo, dixo que o pexón que iniciaran vostedes no bipartito, goberno 2007-2011. Foi no mesmo ano en que aprobaron ese proxecto polo que condenaron ao Concello de Burela a pagar máis de 600.000 euros aos seus veciños? Foi no mesmo ano? Ou foi noutro ano, cando iniciaron? Ben, traenos hoxe aquí algo que a nós, dende logo, non nos sorprende. Unha nova transferencia extrajudicial de crédito. Nesta ocasión, máis de 77.000 euros. Señor alcalde, máis de 77.000 euros. Vostede na prensa dixo fai ben pouco, onte me parece que foi, 75.000. Son máis de 77. Co que o desvío presupostario deste ano alcanza case que os 330.000 euros. É dicir, este ano arrincamos con menos 330.000 euros no debe do Concello. Este ano imos a ter 330.000 euros menos para gastar en obras, servicios en Burela. Porque sucede o de sempre. Tal como indica o informe de intervención, unha vez máis, por unha mala programación presupostaria, por gastar máis do que hai disposto nas diferentes partidas. Iso é o que di, unha vez máis, o informe que vostedes traen aquí, a pleno. O informe indica unha vez máis que vostedes realizaron gastos sen a suficiente consignación orzamentaria nos anos 2019, 2020, 2021 e 2022.
algo que vulnera a Lei Reguladora de Facendas Locais. Como vulnera a Lei Reguladora de Facendas Locais e tamén o Real Decreto de Réxime Xurídico de Control Interno das entidades do sector público local, o feito de que non exista un control do gasto realmente efectuado. Ollo, non existe un control do gasto realmente efectuado. Por que dicimos isto? Porque se as facturas que traen hoxe aquí, todas ou parte delas, están baixo a sospeita que xa tiñamos na última transferencia extrajudicial de crédito, e vostedes non son capaces de aclarar estas dúbidas, flaco favor se están a facer a vostedes e ao Concello. A último pleno vostedes trouxeron varias facturas que eran realmente extrañas. E lonxe de aclarar as dúbidas, co aporte da preceptiva documentación que lles pedimos, as dúbidas aumentaron ao ver que a documentación que obrigatoriamente debe de ir aparellada a cada unha das facturas para a súa xustificación non aparecía nin aparece por ningún lado. Non aparece a documentación xustificativa das facturas. Con cada gasto que se realiza nun insumo, eso sabe calquera interventor de calquera concello da Mariña, con cada factura debe de ir aparellada, cando menos, un albarán, asinado pola persoa que consigna o gasto, que se responsabiliza desa mercadoría. Ou senón ten que haber un contrato de gastos, un contrato de servicios, non aparece nada, nin unha cousa nin outra. Nin unha cousa nin outra. Falamos, por exemplo, da consabida factura dos sprays de pementa de defensa policial. Factura que pedimos conxuntamente co seu respectivo albarán xustificativo do gasto e que, casualidades da vida, non aparece por ningún lado. Non se sabe quen o pediu. Lembremos a todos os veciños que nos están a seguir hoxe, que aquí no pleno, que este é un gasto realizado a unha empresa de decoración de Vilalba. Pode haber a quen lle sorprenda isto, pero a nós non. A nós non. Parécenos sumamente grave que para preto de 2.400 euros en material de defensa policial non aparece a súa xustificación correspondente de cara ao seu control de gasto. É dicir, os veciños e veciñas de Burela sabemos que ese gasto se realizou. Non sabemos que ese gasto se realizou. O que sí sabemos é que ese gasto non está debidamente xustificado. E, sen embargo, foi abonado, foi pagado. Non temos constancia de que isto suceda en ningún outro concello da Mariña, tal e como lle dixen antes. Cada factura en insumos ten o seu albarán asociado e debidamente asinado por persoa que efectuou o pedido e que se responsabiliza do mesmo, tal e como lle dixen hai un momento. Isto supón unha irregularidade manifesta no control do gasto público por parte do goberno deste concello. E xa lles digo que queiran ou non queiran, isto tense que aclarar. Moitas grazas, señor alcalde. Vamos a aclararlo agora mesmo. Porque das miles de facturas que hai no concello, este fixouse nunha que lle chamou a atención. Non sei, xogou 2 tempos no pleno anterior e chupou tempo aí bien. O sea, tuvo protagonismo con esa factura. Unha factura como miles que hai aquí. E fijouse nela, debe caer aí en gracia, dixo, bueno, hombre, como se pode gastar tantísimo un spray en defensa personal? Bueno, defensa personal son os sprays que houve aquí dúas policías, eu comento para que se saiba, porque, claro, que nos escuita usted dirá, bueno, a ver que están facendo cos cartos, quen pide aquí as facturas, está un caos, non é certo, está todo controlado. Sería moi pouco serio que non tuviéramos o rigor que hai que ter para tratar as facturas e todo o que se pide con elas e que non pide, por que non? Claro, usted dice, además dá a entender que é unha empresa así que de decoración, a ver por que se piden sprays a unha empresa de decoración. Esta é unha empresa que, como antes había ultramarinos que vendían chocolate, vendían arroz ou vendían aceite, pois este ten tamén moito surtido, digámoslo así. Claro, no conxunto da factura, exactamente, todo o que se pide, que é moito material, pois suma 4.000 euros ou 2.000. 2.000 e pico euros. Claro, pero é o conxunto da factura. Conxunto porque cando a empresa que se lle fai un gasto envía a factura, pois mete todo o material, todo o género que se lle pide. Bueno, quanto é? Porque usted no anterior pleno veo aquí a levantar polvoreda no aspecto de que aquí se gastaban miles e miles de cartos e de euros solamente para a defensa personal e sobre todo en sprays, como se tuviéramos aí un almacén cargado de sprays, sobre todo embotellados en envases de 5 litros.
Total, que os sprays en cuestión, para que o sepa todo o mundo tamén, que usted dicía que casi nos arruinamos o Concello con esos sprays, valeron 10,30 euros. 10,30 euros. E a usted, pois pouco menos que casi temos que facer unha comisión de seguimento e leválo a investigación. Home, vamos a ver. Hai miles de facturas. Se ve o plato de freixos de facturas que hai neste Concello, quedaríamos impresionados. Por qué? Porque se fai gasto, que é normal, en todos e moitos aspectos, pero que se fixera usted precisamente e que a intención clara de ridiculizar ou de facer que aquí facemos as cousas mal ou que compremos cousas que non fagan falta ou cosas dese estilo, pero todo mentira. Usted esta factura que presenta e que dicía que pagáramos 2.000 e pico en sprays, non é verdade. Non se fixou, porque ademais o título da factura, sí, por llenar un título, pero realmente o contido e o género está moi claro. Somos serios, non andamos con bromas. No, aquí se pagan as facturas, se fan gastos realmente, está o interventor, está a tesorería, está todo o mundo detrás. Nosotros non collemos, paga esta factura porque sí ou justifica porque sí. Non. Isto lévase para adiante. Bueno, eu penso que realmente é certo que os informes de intervención fan ben lembrar o que hai que facer, porque fan moi ben, porque é a súa tarefa, é a súa responsabilidade. Pero tamén di claramente que hai que pagalas derivado de que senón sería un enriquecimento indirecto do Concello. O sea, tamén o di. Eu pareceme ben que o diga, pero vou dicir unha cosa, debe ser o único Concello. En todos os Concellos, en todos, e se usted algún día leva a responsabilidade, vai se enterar perfectamente. En todos os Concellos, en todos, hai que facer esta cuestión, porque a única, digamos, solución para aquelas facturas que entran tarde ou que sí que se rematou a partida que estaban de alguma maneira ligados, pois hai que facer estas cuestións. Isto entendo todo o mundo. E faise en todos os, mira, en todos, en Lugo, en Foz, aquí, en Burela, en Viveiro. Por qué? Porque é unha oportunidade que se brinda a poder realizar algo que hai que pagar a xente que fixo o servicio ou fixo a proveu do material o que fixera falta, non? Entón, é unha cuestión ordinaria, unha cuestión normal. Digo yo de verdade, é unha cuestión moi normal. E teremos exactamente para estas últimas facturas que chegaron, pois poder pagalas como é normal, tamén porque estarán esperando a que se lles pague. Así que eu, do Mario, se quere intervir. Non iba a decir nada, pero é que isto parece de risa, pero non é tan de risa. Entón, facer ver aos veciños que o bipartidismo é isto. O bipartidismo é que a 30 de marzo de 2023 se disputa por unha factura con spray de gas e pimenta por 10,30. É un dos problemas grandes que ten a veciñanza de Burela, os 10,30 euros ou o doble, o que fora, que custaron os sprays de gas e pimenta. Ese é o bipartidismo, é a lei xeral entre o Partido Popular e o Partido Socialista Obreiro Español. E iso é... Faime gracia porque non tirou peno o candidato tamén, o portavoz do Grupo Municipal do Partido Popular, faloume da nova política. Debe ser a nova política o gas pimenta, non sei. O spray de gas pimenta debe ser que forma parte da nova política, pois adiante coa nova política. O Manuel. Moitas gracias, señor alcalde. Gústame, non esperaba menos que aclarara esa cantidade. Non me sorprende tampouco, Pero vou explicar á xente o que fan vostedes. Miren, nós pedimos esta factura e máis outras facturas porque no concepto figura sprays de defensa policial de pimenta. 2.400, claro. Ves ese concepto, no resumo, non che poñen nada máis, entre 200 facturas, poñenche iso e dices, ostris, 2.400 euros en sprays de defensa persoal. E pedimos as facturas preceptivas. E resulta que saben cando nos remitiron as facturas? Onte, despois de pedilas hai semanas. Onte, e despois de moito insistir. Agora síganse rindo, E non só iso. Está ben o concepto. Está ben que aclare que, por sorte, non se gastou, non se despilferrou nesa cantidad de sprays. Pero non só iso. O grave disto é que pedimos tamén os albarás aparellados, que é obligatorio por lei que os leven. Calquera que traballara en control de gastos sabe que iso é obligatorio por lei. E non aparece ningún albarán por ningún lado. Non se sabe quen fai estes pedidos. Vostedes só me o saben.
Dende logo os veciños e veciñas de Burela non. Logo están infrinxindo a lei. Están infrinxindo. Porque se teñen eses albarás e nos facilitan, están ocultando documentación. E se nos teñen, están facendo un mal control do gasto público. Elixan vostedes. Pero ora ríanse un pouco máis. Ríanse un pouco máis dos veciños e veciñas de Burela. Señor alcalde, entendendo que vostede todo lle resvale e se xa igual, porque entendo que lle resvale, o que non sei é se aos seus dous tenentes de alcalde, a señora María del Carmen López e o señor Ramiro Fernández, que parece que ambicionan continuar no goberno municipal, lles debería resvalar o feito de que esteñan a infringir a lei, no referente á debida xustificación do control de gasto. Acabo de repetilo, acabo de exemplificalo. Non sei ata que punto están dispostos a permitir que se paguen facturas no Concello de Burela cos cartos de todos os veciños e veciñas que non están debidamente xustificadas. Repito, a nosotros non se nos facilitou a xustificación. Logo non sabemos se existe. Ou a perderon, ou non a teñen, ou a están ocultando. Cada quen saberá o que fai. Iso sí, despois que non lle boten a culpa a ninguén. Non fagan como fai o seu mestre. E responsabilícense das posibles consecuencias. O que si lles digo é que ningún interventor dos concellos limítrofes consultado admitiría este gasto claramente inxustificado. Ningún é ningún, Ningún é ningún. Por outra banda, unha vez máis, volven a infringir a lei en todas e cada unha das facturas que presentan hoxe no recoñecemento extrajudicial de crédito. Volven a infringir a lei. É iso que lles explicamos varias veces xa. Xa lles explicamos que as facturas hai que pagalas unha vez rexistradas nun prazo máximo de 60 días. Unha vez rexistradas. Ou 30 días despois do recoñecemento. Despois de unha desas opcións. Todas as facturas que aquí se traen a este pleno, todas, repito, todas, infrinxen ese baremo. A máis preto deste pleno é do 28 de xaneiro. Estamos a 30 de marzo. Alo van os 60 días. Pero bueno, vostedes síganse a rir dos veciños e veciñas de Burela. Síganse a rir dos proveedores deste concello. Síganse a rir. É curioso, e xa o dixemos nalgúna ocasión, algo que se facía habitualmente, polo menos cando estaba o goberno do Partido Popular, e no seu primeiro mandato despois do cambio de goberno. É curioso que nas comisións informativas relacionadas con economía e facenda siga sin aparecer o interventor municipal. É curioso que un concello como o de Burela, que manexa máis de 7 millóns de euros en presuposto, se poda permitir o luxo de ter un interventor unha vez á semana. É curioso. Igual que é curioso, eu non o vexo aquí, na rede telemática, que non os teña hoxe aquí, cando ven unha proposta destas a pleno, que non os teña nin sequera conectado. Así voulle dicir unha cousa, unha reflexión, non hai ningún consello que nosotros non somos, xa o dixemos moitas veces, quen de aconsellar a ninguén. Para iso xa hai outras formacións políticas. Facemos unha reflexión, así é moi difícil que un concello saia pa diante. Sabe o calquera que traballara en postos de certa responsabilidade. É moi difícil mover un concello e que as cousas esteñan ao día. Así é moi difícil, moi difícil. Moitas gracias, señor alcalde. Me vai dicir vostede a mí de que temos un interventor un día a semana. E gracias. Porque non é doado ter interventores hoxe. Non é nada doado, nada. É menos mal que ven un interventor, traballa máis dun día a semana, pero ven un interventor un día a semana. Evidentemente. Antes sí, había moitísima máis prazas, había moita máis xente, había moita máis petición de traslado, pois agora non hai. E hai moitos concellos que están sin interventor e sin secretaría. Hai moitos. Ten que andar a Diputación ou compartindo, como estamos algúns. Dice, menudo lujo ten usted que permite ese lujo de ter un interventor un día a semana. Pero a mí xa me gustaría terlo toda a semana. Home, andamos peleando e mirando dentro das fórmulas que hai e das axudas que podes ter, tanto de Diputación como de Xunta de Galicia, a través da cooperación, pero non hai xente. É menos mal que temos o que temos. Bueno,
Usted ahora, claro, despois de meter a pata aí cos sprays, ahora, se facemos así, se facemos así, pero como vamos a incumplir a lei, como vamos a incumplir a lei, como vamos a facer as cousas desa maneira, pero vamos a ver, que non aparecen albarás, que non aparecen tal, as peticións faránse sempre dunha forma regulamentada e desde logo ben xustificada, porque hai que xustificalo todo. Así que, bueno, xa os sprays quedaron listos, ahora pues, vamos a intentar pues, aprobar o antes posible esta cuestión extrajudicial. Bueno, votos a favor? Abstencións? Ben, pues moi ben, moitas gracias, queda logo aprobado isto. Vamos pasar ao seguinte punto, que é expediente 31/19/2022, plan de acción para a mecanización, para minimización das perdas de agua na rede municipal. Cando queres, señor secretario. De novo, a parte dispositiva do dictamen da Comisión Informativa de Desenvolvemento Local, curso teor literal, é o seguinte. Primeiro, aprobar o plan de accións para as minimizacións das perdas de agua da rede municipal elaborada por a técnica municipal con data 21/3/2023. Segundo, proceder á publicación deste na sede electrónica municipal. Terceiro, facultar ao alcalde as xestións de trámite necesarias para a efectividade do presente acordo. Moi ben, bueno, isto ven a ser unha exixencia que a Xunta de Galicia está levando aos concellos, pero, se son sincero, esta cuestión xa viñamos facendo desde fai moito tempo. Realmente, unha das preocupacións que debe ter todo o mundo agora, certamente que ahora hai unha incertidume, hai unha encrucillada de ver que é o que pode ocorrer ca auga no futuro. Pois eu penso que hai que ser rigurosos e ter todo moi controlado e, desde logo, na fase de tanto da abastecemento como despois de onde procede a auga e a calidad da auga, hai que terla moi en conta, e a cantidad de auga hai que terla moi en conta no futuro. O Concello de Burela presenta un plan de acción que pode ser este ou pode ser outro que tamén optimice a non perda de auga. Aquí facemos unha serie de propostas, de obras, de canalizacións, de melloras, de sustitución, pero realmente a filosofía e o que importa aquí é que non se perde ni unha sola gota de agua en todo o seu percorrido, tanto no abastecemento como despois na distribución, como no gasto das casas. Teño que dicir que a pouco faise logrando, aquí é verdad, tamén unha ventaxa clara que Burela é prácticamente un casco urbano, non temos aldea, non temos distribución por aí, pero sí que está, penso que ben planificado onde están os depósitos e os depósitos auxiliares, o que se intenta facer agora, sempre que se fai unha mellora nunha rúa, sempre, metemos canalización nova se é necesaria e facemos separativos de pluviais e residuais. Fixemos unha cuestión que penso que foi moi importante, que ademais está contemplada e é unha exixencia, pero xa o tiñamos feito, non fixera falta que non se exixira nada, porque ademais fixémoslo por iniciativa, porque hai 7 sectores en Burela, de tal maneira que ali hai en cada sector, hai un avisador telemático de tal xeito que se hai unha fuga, enseguida se detecta e xa tuvemos a ocasión de resolver un problema, que enseguida se detecta e enseguida nos dice onde está. Bueno, pois o que trae este plan de acción é subdividir algunha desas zonas para que seña máis efectivo, sacar, por exemplo, todas as canalizacións que están en fibrocemento, que dos 50 kilómetros casi de canalizacións que hai en Burela, solamente hai 500 metros en fibrocemento. Xa os fomos sustituindo e mellorando. Hai polietileno ou PVC. As perdas nas acometidas son mínimas, en cuanto se trata tamén se trata de mellorar, pero, bueno, a preocupación debe de ser constante e, por tanto, aquí faz unha proposta dun plan de acción, eu penso que completo, e que, ademais, ten en conta a digitalización de algúns componentes, como pode ser dos grandes consumidores, para saber exactamente quanto van a consumir. Hai propostas de mellora para levar auga para a cuestión industrial ou, bueno, telo en conta en todos os aspectos, tanto da distribución, ir a zonas, meter un depósito paralelo no can, por si acaso fixera falta, bueno, facer acometidas, facer melloras, ter en conta todo o pobo, máis ou menos, como está e os posibles fallos que pode ter, onde pode haber averías futuras e tratar de adiantarse xa e mellorar xa antes de que suceda, non? Bueno, pois ese plan de acción, que xa digo, pode ser este
pero pode ser mellorado no futuro cando se vexa pois, a oportunidade ou a necesidade de facer algunha cuestión que sexa boa para que a auga que entra en Burela pois realmente seña efectiva ao 100%. Iso é moi difícil, pero hai que procurar ese objetivo. Ahora temos un contador, por exemplo, nos depósitos, de tal xeito que sabemos a auga que sale de a TAP de Senra e sabemos a auga que chega a Burela. Houbera unha vez unha avería, que non foi culpa de ninguén, pero houve unha avería e aí perdese moitísima auga. Bueno, pois se tuáramos ese contador, porque había un contador daquela, un contador solamente que dicía agua que saía, pero non dicía agua que chegaba. Ahora sabemos as dúas cousas. Bueno, pois vamos a controlar, temos todos os contadores en todos os depósitos, e sabemos prácticamente a agua que sai e a agua que chega. De momento, na distribución, da que vende das canalizacións compartidas con Cervo Burela, non hai perdas. Bueno, pois eso é o plan de acción que, por un lado, debe ser ofrecido, hai que facelo, desde logo, por imperativo da Xunta, digámoslo así, pero dicir tamén que o Concello de Burela estas cosas xa as levaba facendo desde hai moito tempo. Don Mario, cando queira. Ben, sí, é certo que é un plan de minimización que evidentemente creo que naide vai estar en contra de que se reduza a perda de auga, pero eu creo que hai que un pouco poñer en contexto a situación a que Augas de Galiza, que como sabemos depende da Xunta de Galiza, en aplicación da lei que supuxo o taxazo da auga por parte da Xunta, e que ter claro que a Xunta quere subir a taxa de auga a todos os galegos, pois dun xeito bastante obsceno, incluso miserento, diría eu, ofrece unha moratoria de 2 anos e se ten en aprobación ou se aproba un plan deste tipo, algo que, home, a nós parece, xa digo, obsceno, porque que pasa, se non presentas un plan, non sei, cobras pola auga, e se o presentas non, é dicir, reducimos as perdas de auga só se hai un plan presentado, como isto, a obrigación das de Augas de Galicia e todos os concellos é reducir as perdas de auga, por sentido común, non só porque haxa unha moratoria ou non. Entón, condicionar este tipo de cousas que son tan fundamentais para toda a veciñanza, toda a poboación galega, parece-nos bastante miserento, pero, bueno, dentro disso, evidentemente, nós vamos estar de acordo de que haxa un plan de reducción das perdas de auga, porque é a nosa obriga como representantes públicos, é a obriga de calquer concello, incluso de Augas de Galiza. O que sí que nos chama a atención é que nesta misiva que chega de Augas de Galicia ao Concello de Burela non se lembre ou Augas de Galicia, que sabe perfectamente que os veciños de Burela e de Cervo pagamos a auga máis cara do país, non teña en conta iso para esta lei ou non o teña en conta para facer unha particularidade ou unha, digamos, unha discriminación positiva con nós, xa que pagamos a auga máis cara, tanto nós como os veciños e as veciñas do Concello de Cervo, a auga máis cara do país, porque Augas de Galicia non cumpreu as súas promesas de, por exemplo, levar a cabo o dragado do Encordo de Rúa, que facería moito máis barato o prezo do que pagamos pola auga, porque non habería que bombear auga dende precisamente a etapa de Cervo, senón que caería por gravedade do Encordo de Rúa. Como o Encordo de Rúa está cheo de lodos, a auga, cando chove un pouco, perde calidade, é moi turbia, pois por ese motivo hai que pagar un bombeo, que é o que fai que se aplicaron a taxa especial aos concellos de Burela e de Cervo, para que os burelaos e burelás e as cervenses e os cervenses paguemos máis por un servicio que é o mesmo que diríamos ter como todos os galegos. Pois Augas de Galicia, aquí me dicía que éramos cómplices. Eu creo que cómplice é Augas de Galicia cando fai eso. Eu, conste que eu, sobre todo a nivel musical, nin de cómplices, nin de presuntos implicados, son outro tipo de rollo, son máis de gran poder, ou de baiuca, ou de, sobre todo, de grande amore, porque son, sobre todo, grupos no que participan burelaos. Entón, ou de cómplices, non sei, pero era por facer a referencia sempre a burelaos e a mariñáns, e facer mención especial a David Mon, que logrou un mestre Mateo, que é o produtor de Busual, que é de Burela tamén, e feito este aparte, e dice que somos cómplices, pois cómplices será Augas de Galicia cando non procede a tentar que os veciños e as veciñas de Burela paguemos menos polo mesmo servicio que reciben o resto de galegos, e cando non é cómplice desta injustiza cando presenta unha carta para ofrecer esta moratoria, pero non recorda esa particularidade que os veciños, as burelaos e as burelás pagamos máis por un mesmo servizo, e a parte que iso, que non procede ao dragado de Encordo de Rúa,
que sería beneficioso para todos e pagaríamos menos. Evidentemente, nós estamos a favor, pero non podemos pasar neste contexto sen facer esas reclamacións, esas propostas que xa fixamos durante fai moitos anos. Moitas grazas. Gracias, don Mario, don Manuel, don Giovanna. Gracias, señor alcalde. A nós sí que nos chama a atención que non critique as subas constantes deste goberno socialista neste servicio, que diso sí que son cómplices. Coa realización deste plan están cumprindo a legislación vixente e por unha vez en prazo. Como xa dixo Pillado, a Lei de Garantía de Abastecemento do 2019 daba de prazo 2 anos para auditar a rede de abastecemento co obxectivo de coñecer o porcentaxe de perdas de auga e tamén 2 anos para a realización dun plan para minimizar ditas perdas. A non realización supoñía o pago dun cano, pero finalmente a Xunta de Galicia aplicou unha moratoria de 2 anos, polo que isto estaría en prazo até finais do 2024. Está claro e demostrámoslo en numerosas ocasións que este grupo está a favor de cumprir a lei e sobre todo en prazo. E tamén estamos concienciados coa necesidade de non malgastar auga, porque debido á crise climática a auga é un ben cada vez máis escaso. É certo que na auditoría realizada pola empresa concesionaria se indica que a rede de abastecemento é relativamente nova, polo que se atopa en boas condicións e cunhas perdas que rondan o 15%, pero todo se pode mellorar. Polo que vemos necesarias as actuacións descritas no plan e outras que vayan surxindo dependendo das necesidades, como vostede dixo. Grazas, señor alcalde. Muy bien, muchas gracias. Bueno, vamos a ver realmente este plan ofrecémolo, pero realmente se a Xunta fai unha análise e ven aquí e ve como está, non faría falta o plan. Non faría, non, porque estamos cumplindo perfectamente. E iso faise porque se está actuando desde sempre, desde sempre. O da auga, evidentemente, é unha cuestión preocupante e debe ser preocupante para todo o mundo. E, desde logo, habrá que tomar medidas posiblemente que para garantir o servicio, que haxe que tomar medidas para tamén que non haxa non solamente pérdidas, sino uns consumos que esteñan dentro do marxen que corresponde. Hai unha cuestión importantísima que acaba de nomealo o señor Pillado, que é o de Rúa. Vamos a ver, o de Rúa, do encoro de Rúa, eu sempre digo, porque era o abastecemento que tiña Burela de forma natural, era o que desde que se comenzou ca participación dos dous concellos para facer o abastecemento Cervo-Burela, sempre se defendeu, polo menos pola miña parte, de aproveitar un coro de Rúa, aproveitalo, non cortarlle agora o abastecemento directo a Burelas, porque naquel momento todo parecía que exactamente que iba a haber moito fluido, que iba a haber agua, que non pasaba nada, pero no ano 17, hai pouco tempo, tuveremos unha crisis aquí, tanto en Burela como en Cervo, como na Mariña en xeral, pero sobre todo aquí, que tiñamos medo a ter que abastecer con camións cisterna no ano 17. Por que? Porque a cuestión chovera, haberá unha crisis gordísima de choivas, como pode haber este ano, entonces a cuestión era moi seria. Bueno, empezou a chover, foise solucionando, realmente foise recuperando, bueno, agora traese do río, a través de bombeo, e tamén se trae de Rúa. Eu defendín, xa no seu momento, e sigo defendendo, cada que teño oportunidade, de que o abastecemento de Rúa deberase manter. Había que aproveitar, lóxicamente, a canalización, non a canalización, que eso xa non serve, porque era de fibrocemento, cada vez que pasaba un camión, reventaba todo. Pero sí, meter unha canalización nova, co material que agora é necesario, tanto de PVC como de polietileno, aquelas que foran a mellor canalización, para garantir que no futuro, se hai unha baixa de caudal en algún lado, pois podemos abastecernos directamente de aí, ou incluso para a industria, que se pode incorporar agora a Burela, que tuvese unha canalización diferenciada, sen tratamento, para uso de usos industriais. E tamén defendemos sempre, e iso sí que sempre estuvemos de acordo, na limpeza dun coro de Rúa. Saben que hoxe, por exemplo, ten un coro de Rúa máis de 24.000 metros cúbicos de lodos. Eso, bueno, o tratamento, aparte que estaba xa contemplado, cando se fixera o proxecto da limpeza, había un orzamento para facer a limpeza. Sin embargo, pois, cambiou a normativa, non se chegou a facer, pero sí que estaba contemplado no orzamento facer a limpeza.
Eu penso que hai un compromiso de Aguas de Galicia máis o Cervo Burela para que cando se faga aí unha cuestión que hai que realizar o antes posible, de organización, ahora hai unha cuestión que está contemplada o consorcio por Aguas de Galicia, Cervo de Burela e Concello de Cervo, Concello de Burela, pero ahora vai pasar a outro tipo de asociación, posiblemente Cervo Burela se manteñan como mancomunidade, Aguas de Galicia abandone o consorcio e saberemos a estrutura e a organización que de aí ven, pero calculo eu que pode chegar un momento, ou debe de quedar, suficiente caudal monetario para limpar un coro de rúa. Deberá ser así. Deberá ser así. Ora, evidentemente, deberá seguir continuando con esa posibilidade, digo aquí, para que no futuro se teña en conta de exixir o que un coro de rúa pudera abastecer de alguma maneira ao Concello de Burela, tal como viña facendo, por si acaso. Así que, bueno, si queren, bueno, don Mario, si quere comente algo máis. Sí, sobre todo do que acaba de decir de Augas de Galicia, de que vai abandonar o consorcio, sí, Augas de Galicia podese definir como abandono. O verbo abandonar é moi acaído para Augas de Galicia con respecto ao consorcio de Augas en Alta de Cerva Burela. Vexo aquí o nome da directora de Teresa Meto Gutiérrez López, que temos a oportunidade de tratar cando vamos a os nosos consorcios, e podese definir como abandono a actitude de Augas de Galicia co consorcio. De feito, chegou a denunciar Augas de Galicia ao consorcio do que forma parte, pero esa é outra historia. E sí, é certo que, por dar máis datos sobre o tema do dragado do Encoro de Rúa, este tema da auga, do que pagamos, nós somos cómplices, o que vostede queira, vou dicir da complicidade, se nós somos cómplices, señan vostedes cómplices de Augas de Galicia e da Xunta de Galicia, e traten de que se leva a cabo o dragado do Encoro de Rúa, porque é un beneficio para todos. Voulle dar un dato. Produciuse un dragado, xa fai anos, pero produciuse un dragado do Encoro na Mariña, foi en Lourenzá, na época na que o PP gobernaba en Lourenzá, produciuse un dragado dun coro tamén en Malsalí por 1,1 millón de euros. Lourenzá, uns 4.000 habitantes, creo que menos. En Burela e Cervo, que suman entre os dous, son uns 14.000 habitantes, o proxecto para o dragado dun coro é 1,7 millóns de euros. Valoren, con todos os respetos, evidentemente, a vila veciña e o Concello Veciño de Lourenzá, que os merece, evidentemente, fixos un dragado porque se tiña que facer do mesmo xeito que se ten que facer nun coro de rúa, pero valoren e comparen 4.000 habitantes fronte a 14.000, 1,7 millóns de euros contra 1,1 millóns de euros. En Lourenzá sí, en Burela e Cervo vese que non, cada un que valore e ver cales son os motivos de que un se leve a cabo e outro non, cando supón que os veciños e as veciñas de Burela e de Cervo paguen menos pola auga. Eu creo que 1,7 millóns de euros desde a segregación, que foi cando partiu o compromiso de facer este dragado, xa o pagaron. Dá-me a impresión de que os veciños e as veciñas de Burela e Cervo, esas 14.000 persoas, igual xa pagaron 1,1 millón de euros. É máis, constanos que nos remanentes do consorcio de augas de Burela e Cervo hai máis de 1 millón de euros. Así que cos gastos xerais que ten o consorcio, que encima, debido a problemas que hai en algunhas instalacións, ten que subir sobrecostes que presenta as empresas que xestionan esas instalacións, habría cartos, houbera sido beneficioso para todas as partes levar a cabo o dragado do Encoro de Rúa, que, como xa decimos, parte da segregación foi un compromiso persoal casi de Manuel Fraga naquela época, nos anos 90, é que durante todos estes anos non se levou a cabo. Non sabemos o porqué, podemos facer unha idea, pero non sabemos o porqué non se leva a cabo este dragado, que sería redundante e beneficioso para os concellos de Burela e Cervo, para a veciñanza de Burela e Cervo. Por iso que sexan cómplices tamén de Augas de Galicia, que se poden, pois pídenlles que leven a cabo ese dragado, que sería bo para todos. Moitas grazas, máis nada por aquí. Moitas grazas, Ivana. Grazas, señor alcalde. Non temos problema en asumir tarefas de goberno como algunha vez xa fixemos, pero este grupo non ten membro no consorcio como vostedes. O señor alcalde non tivo a ben meter nese consorcio a ningún membro deste grupo municipal, como se facía por costumbre metendo a segunda forza máis votada. Pero se o temos que facer, faceremos.
Como xa dixen, estamos de acordo con cumprir a lei e todas as actuacións levadas a cabo para loitar contra o cambio climático. Por iso estamos a favor deste plan. Grazas, señor alcalde. Bueno, pues moitas gracias. Entonces vamos a pasar a votación. Votos a favor do plan de acción? Ben, perfecto, moitas gracias. Entón, coordinado. Ben, pues vamos a pasar ao seguinte punto, que é dación de conta de decretos da alcaldía, que xa teñen, dación de conta de acordos da Xunta de Goberno tamén. O seguinte punto é moción para o Concello de Burela asuma o servizo de madrugadores do CEI Vista Alegre e da Virxen do Carme. Esta é unha proposta feita polo Partido Popular, cando queira. Que non vai a defender? Don Manuel. Moitas grazas, señor alcalde. Bueno, xa vostede leu o título, paso a ler a exposición de motivos desta moción. Tendo en conta as necesidades de moitos dos pais e nais, dos nenos e nenas que acoden aos colexios existentes na nosa vila, para poder levar a cabo a unha conciliación familiar adecuada, as AMPAs víronse na necesidade de crear o servicio madrugadores, sen que o Concello de Burela lles axudará en modo algún nesta cuestión, polo que propoñemos ao Pleno da Corporación do Concello de Burela a adopción do seguinte acordo, que o Concello de Burela cree a correspondente partida orzamentaria para que o servicio madrugadores non lle supoña custo algún aos pais e nais dos nenos e nenas que acoden aos centros educativos de primaria de Burela. Moitas grazas, señor alcalde. Moitas gracias, don Mario. Sí, moitas grazas. Nós, pola nosa parte, non vamos a ter absolutamente ningún problema, só puntualizar certas cousas. Entendemos que é un servicio complementario aos colexios e, polo tanto, é unha competencia da Xunta. Nós entendemos que é posible unha colaboración entre o Concello e a Consellería. Creemos que esa colaboración ten que ser rexida pola propia Xunta, pola propia Consellería a nivel normativo, para que a nivel xeral se poidan establecer ese tipo de delegacións e competencias, sobre todo nun servizo que, creemos que é moi beneficioso para as familias, e por iso creemos que neste sentido hai que apartar un pouco as cores políticas. É unha cousa que é positiva para as familias, estamos de acordo, pois non creo que sea o que máis problema, pero os veciños teñen que saber que efectivamente é en positivo, é unha competencia da Xunta, que a Xunta hasta ten capacidade normativa para delegar cos concellos a chegar a un acordo, que eu creo que non sei se habería tanto problema para chegar a un acordo. Simplemente iso foi algo que tamén nos trasladou xente das AMPAs, e que, nos non íbamos poñer máis problema que ningún problema. Vamos con iso, só puntualizar iso, que a colaboración entre a Xunta e o Concello debe regularse por parte da Xunta, evidentemente. Moitas grazas. Gracias, don Mario. Bueno, hoxe, agora coincide no cartel, máis ou menos. Nosotros non vamos a coincidir no cartel, porque eu penso que hai que ser responsables. Eu entendo que todo o mundo quere quedar ben. Eu falei que as dúas AMPAs deste tema. Falamos cas AMPAs, como non se vai falar cas AMPAs, viñeron con esa preocupación. Pero este é un tema de conciliación. O tema de conciliación é directamente da Xunta de Galicia. O Concello, nosotros estamos mirando, ademais, non somente con estes temas, hai outros temas que queremos que a Xunta asuma e que rapidamente absorba, como é a UAF ou a atención temperá. Non son temas que teña que asumir para nada o Concello. Eu entendo que hai un problema derivado de conciliación ou de necesidade ou de oportunidade, o que surda, non? Pero evidentemente o Concello non pode asumir, é unha competencia impropia. Se a Xunta dice, aporto tanto capital para que se leve adiante, nosotros podemos, ou podes gestionar desde o Concello certas cousas, non? Pero debe haber normativa. Además non é un servicio universal, solamente son para certas persoas. Que facemos no Concello de Burela? Que falei que as dúas AMPAs, e as AMPAs chegamos a un acordo. Pois agora teñen unha axuda do Concello de 1.200 euros, podese pasar un pouco máis, tratar de beneficiar e subir a partida para que os AMPAs libremente decidan en que poden gastalo. Se ve que é necesario na cuestión de madrugadores, que o fagan. Que queren necesario que vayan a unha excursión cultural, que o fagan. Nadie se vai meter neso. Pero que non podemos acometer a irresponsabilidade de coller competencias impropias cando non nos corresponden para nada. Non é exemplarizante, pero polo menos dámonos conta. É que se ven ao hospital aquí me dice, oi, páganos dúas enfermeras porque temos necesidade que a nocturnidade vai moi baixa. Non podemos, é unha competencia impropia, non podemos asumirla. Eso é competencia exclusiva do consorcio na Xunta, que o faga. Por qué? Porque pode ser unha continuidade das escolas infantís,
Pero eu entendo que queiran quedar ben. Nosotros tamén queremos quedar ben, que realmente asumimos e xuntámonos con elas. Explicámoslo ben, entenderon, non? Entenderon, non? Só que agora, bueno, pues hai reunións aí, fan ben, e traerlas aquí a que se vexa que están luitando por ese tema. A nosotros nos parece mal, pero claro, hai que ser responsable co que se fai. Ni usted, ni don Mario, serían ou poderían facer e asumir unha competencia que é impropia. Non o poden. Non poden. E van ter inmediatamente unha cuestión que lle chaman intervención que diga, no, isto non se pode pagar. No, é verdad. Isto non pode acometerse. Se non, para quedar, se for isto un queda bien, se fora a institución unha entidade para quedar ben, pois faríamos muitísimas cousas por aí, pero non é así. Hai que ser responsables. Realmente, non se pode facer, pero non se pode facer. E non podemos asumilo. É unha competencia impropia. Que parece ben, que queda ben, que xa falaron cos AMPAs. Bueno, nosotros tamén falamos cos AMPAs. De eso e de outras cousas. Pero, evidentemente, nosotros desde o Concello o que sí podemos facer é darlles máis liberdade económica, unha pouquillo de máis cuantía, dentro das posibilidades do Concello, para que poidan determinar en acordo naquelas necesidades que podan ter, aquelas cuestións que lles parecen mellores, a máis oportuna, e que melloren realmente o funcionamento dos colexios, das familias, e que sirva para que todo mellore no aspecto educativo, no aspecto formal, pues non nos parece mal. Pero nosotros xa estamos facendo o que podemos facer, que é darles unha boa axuda económica. E así que, nese aspecto, penso que estamos cumprindo. Don Manuel. Moitas grazas, señor alcalde. Varias cuestións antes de continuar. Di que o señor Mario Maseu quedamos ben no cartel. Bueno, vai nacer un corvo blanco, vai nacer un corvo blanco. Así que, ahora, para isto sí que vai aparecer o interventor. Non aparece para o pleno no que ven a transferencia extrajudicial de crédito, non aparece para as comisións informativas de Facenda, pero para isto sí que vai aparecer o interventor e vai poñer pegas. Que casualidade. Oia, estaría ben que viñera máis veces. Moi ben. Competencias impropias. Ten vostede un pouco de obsesión co tema das competencias impropias. Vostede, xa yo dixen en algunha ocasión, vostede que quere? Vir aquí a cobrar e na máis. Competencias impropias. Iso é o que queren vostedes. Vir aquí e cobrar e na máis. Algo terán que facer os concellos, ou? Vostede en algún pleno no que trouxemos o servicio de fisioterapia para os veciños, vostede dixo que eran unhas competencias impropias, que non as podía asumir o concello. Mire, Concello de Orol, PSOE, ten un servicio de fisioterapia dende hai anos. Dende hai anos. Competencias impropias. Explíquelle vostede ao seu colega de Orol. Explíquelle vostede que son competencias impropias. Explíquelle vostede competencias impropias ao presidente da Diputación, en Monforte de Lemos, que son competencias impropias este servicio. Monforte de Lemos. Ten asumido o Concello. Explíquelle vostede que son competencias impropias ao alcalde de Alfoz. Competencias impropias. Todos PSOE, non lle poño exemplos do PP. Se quere, poñollos. Concello de Sober. Tamén aí asumen este servicio. Competencias impropias. Pero bueno, así son vostedes, non teñen moitas ganas de traballar. Di que estaban de acordo as AMPAs con todo isto, que falou con elas e que estaban moi de acordo. A nós non nos trasladan iso, Senón non estaríamos con isto aquí, A nós non nos trasladan iso, Eu non sei con quen falaría. Creemos que esta é unha medida moi xusta. E non só iso, que é unha medida efectiva e clara para favorecer a conciliación familiar. Non entendemos a negativa do goberno socialista a favorecer este tipo de iniciativas tanto cando tanto se autopromocionan como os paladíns das mesmas. Pero cando hai que facer algo a prol desta situación como é agora, a negativa é a súa resposta. Somos conscientes de que a petición que traemos hoxe aquí xa ia trasladar no seu día, non a vostede, non sabíamos, pero xa a Consellería de Servicios Sociais. Cando menos a AMPA do CEIP Vista Alegre. E parece ser, segundo nos trasladan, que o que se lles dixo é que non podía concederlles iso porque non tiñan que conceder ao outro colexio, ao Vixe do Carme tamén. Parece ser que lles dixo iso, non o sei. Nós non estábamos ali, pero segundo nos traslada a dirección, foi así. A directiva, perdón. E nós, dende o Grupo Municipal Popular, dicimos, cal é o problema? Cal é o problema, señora María del Carmen? Cal é o problema?
concédase aos dúas AMPAs e Santas Pascuas. Acabou o problema. Cal é o problema? O custe. O custe é o problema. Fíxese. Que casualidade. Curiosamente, o custe da medida por colexio é inferior a día de hoxe ao custe dese material policial que mencionábamos na nosa intervención anterior. Casualmente, para todo o ano, a día de hoxe. Oiga, que quere que digamos? Díganos, señores e señoras do goberno socialista, non lles parece que este é un gasto necesario e xustificado? Están vostedes a favor da conciliación familiar que propoñen as AMPAs dos colexios con esta medida, sí ou non? É sinxelo, sí ou non? Se a resposta é un sí, estou convencido de que non terá ningún motivo para non aprobar esta moción. Pero como xa está dicindo, e xa está adiantando, a súa resposta vai ser un non. Moitas grazas, señor alcalde. No futuro, fagan ustedes o que queiran. Pero, evidentemente, aquí non estamos para... Non somos uns que dá bien. Eu non sei que fixeron nos outros concellos. Poden ter un acordo, poden ter unha concesión, ou poden ter un acordo, ou incluso un convenio que a Xunta, non sei que fixeron. Non sei. Ou igual teñen uns criterios ali, algo que o xustifique. Evidentemente, non poden asumir a la veña. Se vamos facer isto, como podeme dicir vostede, que fagamos un complemento, que o Concello pague un complemento para que a xente que teña algún problema, que sean celíacos, que sean tesas, cosas así, do comedor escolar. Pois eu penso que non se debe. Eu entendo que se debe favorecer a conciliación. Favorecer así. Estou dicindo que xa tomamos medidas concretas, ademais. E estamos dando a máis a liberdade de poder decidir en que poden gastar os cartos. Pero, evidentemente, non podes... Xa estou dicindo que as competencias impropias non as queremos, porque están dando gasto, dan preocupacións, hai muchísima... Unha competencia impropia é a unidade de drogodependencias, competencia impropia e a atención temperá. Hai moitas cousas así que, lógicamente, teñen que ser asumidas por quen corresponde. E van ser asumidas. Por exemplo, a unidade de drogodependencias, según nos dixeron, saberemos, porque tamén dixeron que iban a facer a EDAR e estamos esperando, pero dixeron que iban a asumir a absorción de a UAD, por exemplo, a partir de decembro ou de xaneiro. Bueno, esa é a verdad. Nosotros non é que non teñamos de acordo nin entendamos as familias. Eu digolle que aquí estou me falando cas AMPAs e sí que entenderon que as razóns polas cuales o Concello non pode facer unha distinción, facer un pago dunha personal auxiliar, que ademais, como se justifica o de contratar personas cando eso ten que estar recollido no plano do personal aquí do Concello de Burela. Que no futuro hai medidas ou oportunidades ou hai sistemas ou acordos ca Xunta de Galicia, porque non, podemos facer unha xestión aquí perfectamente, pero sempre cando esteña concedida, igual que fan outro tipo de subvencións, que dan moitísimas subvencións para operación, para moitas cousas, pois tamén non poden dar para isto. Nosotros gestionaríamoslo, pero eles pagan. Así sí. Non, claro, podes facer é inventarte cousas e sacar da nada cuestións que non son asumibles. Bueno, don Mario. Ben, sí, por aclarar certas cousas, eu entendo que sí, que xa dixemos que a competencia non é do Concello, pero hai asuntos nos que pode haber certa flexibilidade, sobre todo porque o fin é positivo. Eu o argumento do coste non utilizaría, porque se se argumenta que para as dúas AMPAs é o mesmo coste, asúmase, se non importa o coste, tamén poden decir, pois, que o asuma a Xunta. Claro que ese argumento non utilizaría, pero, bueno, estando de acordo no fondo, é que xa falamos moitas veces, xa puxen a nosa postura moitas veces sobre o sistema competencial, que a nosa organización non participou dese diseño, entonces terán que solucionalo, ou polo menos entendelo e asumilo que nos diseñaron as competencias de cada administración, é a forma de traspaso de competencias, é a forma de delegalas. Por iso nós matizar que iso, que sí, sabemos que é unha competencia que é da Xunta, pero a Xunta ten a forma ou ten as ferramentas para, coa normativa, implementar que se poida levar a cabo unha colaboración. Tamén o de comparar os concellos, non sei, Concello de Alfoz, Concello de Ourol, Concello de Sober, o mellor o de Monforte de Lemos, sí, pero non creo que teña nada que ver o Concello de Sober co de Monforte de Lemos, nin o de Alfoz co de Ourol co de Burela, a nivel de nenos que van a un colexo. Quer decir, os argumentos tamén hai que ter cuidado cando se usan, pero iso que nós queremos que o fin é bon, que de alguna maneira
pensar todos no ben das familias, e que a Xunta estableza as disposicións normativas para que isto se leve a cabo. Con respecto ás subvencións, eu creo que sí que existen, porque as que son relativas ao Concilia deberíanse poder aplicar para isto, non sei se ten que ser mediante o Concello ou directamente as AMPAs, porque non sei se hai, despois claro, as axudas do Concilia, pois hai as prioridades para utilizalas, non? Pero non sei se sería apropiado ou non que se utilizaran para isto, pero queremos que hai ferramentas o que ten que a Consellería de alguma maneira implementalas, eso é o que opinamos nós, pero nós vamos a votar a favor da moción porque nos parece positivo para a veciñanza, máis nada. No, claro. Vale, doña Carmela, antes de... Sí. Gracias, señor alcalde. Bueno, por alusións, vindo un pouco a colación do que acaba de contestar o voceiro do BNG, eses concellos cos que nos compara non estarían na nosa mesma situación. Ademais, xustamente, os socialistas exixiron de novo a retirada deste servizo impropio que sí que moitos concellos teñen asumidos. Por qué? Porque como a Xunta non é capaz de darlles esta solución aos veciños e veciñas, do mesmo xeito que existe o servizo complementario de bus ou de comedor, o servizo de madrugadores é algo que se ven solicitando dende hai moitísimos anos. Que fan os concellos? Asumir competencias que non son propias xustamente porque hai esta carencia de servizo. Que fixo o Concello de Burela? Está implementando e incrementando a subvención nominativa que teñen as AMPAs, que son as entidades que solicitan este servizo, vaiselles incrementando esa axuda porque digamos que é unha forma legal de trasladar diñeiro público a unha entidade de pais e nais que din ter esa necesidade. Os nenos que son beneficiarios deste servicio non son todos os da escola, de feito no Virxe do Carme intentaron implementar o servicio e como non había un mínimo de nenos non se puido levar a cabo. O Vista Alegre chegou a sondear polo menos 2 veces, a primeira non houve un mínimo de nenos e agora sí que está xestionando e funcionando. O económico, digo mesmo, se é pouco importe para o Concello de Burela, entendo que tamén é pouco importe para a Xunta de Galicia. Gracias, señor alcalde. Ben, don Manuel. Moitas gracias, señor alcalde. Dios, como me gusta escoitalos, encántame. Xa me extrañaba o señor Pillado, por iso dicía o do Corvo Blanco, xa me extrañaba que non aproveitara a ocasión para atacar a un membro do Partido Popular. Xa me extrañaba a mí, era complicado, Tal cual presentan os dous grupos a situación, oye, isto é reiterativo, para todos os que nos veñan ver aquí, isto é reiterativo. Oye, a este paso é mellor que se suprima o Concello de Burela, que asuma as competencias a Xunta e que goberna a Xunta en Burela. Se total vostedes non fan nada, non será mellor iso. É o que están propoñendo. É o que están propoñendo. Miren, o Concello convida e a Xunta paga. Iso pode ser o seu eslogan. O Concello convida e a Xunta paga. Iso pode ser un eslogan de programa, señora María del Carmen. Ese vai ser o seu programa de goberno. Este vai ser o seu programa de goberno. Que o faga todo a Xunta. De verdade. En serio. Madre mía. Así nos vai. E faime moita gracia, señor alcalde. Vostede, por eso lle dixen antes que lle resbala todo. En serio, hai que valer para iso tamén, Que vostede fale de promesas que, segundo vostede, non está a cumprir a Xunta, sabedor de que hai prórrogas e que dar se vai facer sí ou sí, Que vostede fale de promesas incumplidas, ten delito, ten delito, Eu se quere numero lle algunhas, Onde está o parque empresarial? Onde está o novo pabillón? Asociado co Burger King que dicía o señor Pillado unha vez falando ali cos nenos. Escoitei eu a vostede. O Burger King, Onde está a reparación da Grada da Marosa? Quere que siga? Onde está a RPT para os traballadores do Concello? Sigo con promesas incumplidas? Non, que nos vai dar as 12. Que vostede fale diso ten delito.
Non alcanzamos a entender como o goberno socialista e a concelleira María del Carmen López se empeñan en negarlle unha medida tan económica aos pais e nais dos nenos e nenas de Burela. Estánme dicindo vostedes, ou estános dicindo, mellor dito, que os pais e nais do Concello de Alfoz son menos que os pais e nais do Concello de Burela. Estános a dicir que os nenos e nenas de Alfoz son máis que os nenos e nenas de Burela. Estános a dicir iso. Se dixéramos, hai que gastar 1 millón de euros, pero é paupérrimo o que hai que gastar nesta medida tan necesaria e tan boa. Como dicimos, moito de boquilla, pero cando hai que facer algo, nada de nada. Se tantos cartos dicen que ten o Concello, porque o dicen moitas veces, que xestionan moi ben a economía do Concello, se tantos cartos dicen que ten, cal é o problema? Cal é o problema? Xa o dixemos no anterior pleno, se hai cartos, por que non se lle paga aos veciños de Torrentes? Cal é o problema? Por que non se lle concede esta axuda tan necesaria ás AMPAs de ambos os dous colexios? Por que? Polas competencias impropias, claro, impropias. Será mellor que asuma o control de Burela a Xunta? Non será mellor, porque a este paso, e vostedes veñen e cobran ena máis. Que lles parece? Iso é o que queren facer? Non será que a economía do Concello non é tan bollante como din e que hai problemas de liquidez? Será iso? Porque senón non ten moito sentido, Non ten moito sentido. Non entendemos cal é a excusa para non favorecer a conciliación familiar dos pais e nais, dos nenos e nenas dos colexios de primaria de Burela. Non o entendemos. Nós, dende logo, creemos que os pais e nais dos nenos e nenas que acoden aos colexios de Burela tampouco o van a entender. Pero bueno, xa que vostedes non queren predicar na práctica con aquilo que venden de boquilla, hoxe, gracias ao BNG, creo que se vai aprobar esta moción, pero se non se aprobara, xa lles garantizo que nós sí que aprobaremos se algún día deciden cambiar de goberno en Burela os veciños e veciñas. Nós, a diferencia de outros, resolvemos e solucionamos. Non arrastramos os pés, señor alcalde. Moitas gracias. Don Manuel está quedando moi mal no último pleno. Está aí que se lle rebala todo, que se fai, non sei que. Que usted diga que solamente merece a pena polo que costa é unha irresponsabilidade absoluta. Porque está dicindo que todo ten o seu precio e que como hai que gastarlo e temos cartos, podes facer o que queiras. É unha irresponsabilidade absoluta. Non faga eso se algún día este a responsabilidade aquí. Non o faga. Non o faga. E non lea aquí cousas que, mire, de decir que non temos competencia é unha forma de exixir que a Xunta asuma. A Xunta ten que asumir isto. A conciliación ten que asumir a Xunta. E non veña dicindo non, que veña a gobernar a Xunta. É que que incumplimos. A EDAR de Burela, que usted mesmo dicía, é o único que vai facer nesta legislatura é a EDAR. Xa falaremos de EDAR, porque eu non me vou quedar calado con eso. Non. Non. Humillaron, despreciaron o povo de Burela. Pero hai de argumentalo e facelo ben. Sí. A EDAR de Burela. Que sabe, encima, non fan a EDAR e despois teñen a valentía de cobrarnos unha cuantía, unha multa extraordinaria cada vez que hai un escape da EDAR que non funciona ben. E cóbranos a nosotros cando a responsabilidade deles. Xa, yo dixen outro día en Aguas de Galiza, está moi ben eso. Menudo cliente teñen en Burela, non? Se por un lado non cumplen, e por outro lado cóbranos. Polo seu incumprimento. Hai que ser serios co que se dice, co que se fai. Hai que ser serios e rigurosos, e ter moita responsabilidade. Non podes acometer cualquier acción ca única exclusividade que hai cartos. Dice outra, peseta, dice que vende nada, pero é barato. Non pode ser eso. Hai que ser serios con él. E se realmente nosotros non negamos a axuda, nin digamos que non teñan dereito, ou que de alguma maneira se pode facilitar, eso non estamos negando. Non nos estamos negando, como vamos negar unha cousa así? Evidente, o que estamos negando é o método e a fórmula. Nosotros non podemos asumir iso, non podemos pagarle a unha persona para que leve e cuide e señor auxiliar para estar ali unhas horas cos rapaciños. Non podemos facer eso, porque hai cuestións que realmente lembran que non se pode facer así. É normativa, é lei. E dice, é que nos acordamos do interventor, porque é certo,
non é un interventor físico, é a lei que diría o interventor non se pode facer desta maneira, como está avisando de outras cosas que están facendo, que se levan facendo desde fai moitos anos, e que probablemente algún día terá que reducirse ou anularse por incumprimento da lei. Se a min me dice mañá a Xunta, oi, mira, hai unha subvención para isto, inmediatamente, porque é a súa responsabilidade. Non me pase usted saque a argumentación de que a Xunta que veña a Burela e saque goberne ela. Non saco usted esa disculpa para anular a súa responsabilidade. A da Xunta, me estou a referir. Que asuma, ten moitas cousas que facer a Xunta. A Xunta de Galicia, en servizos sociais, en outros temas, ten que asumir e facerlle caso a xente de Burela nas súas peticións, na súa atención, na súa necesidade, e ser serio con todo o que estaba pasando. Ten que facelo. E que augas tamén se falará das augas. Ten que facelo. Así que nosotros non queremos que veña aquí a gobernar a Xunta, non fai falta. A Xunta o que ten que facer é xestionar ben a súa responsabilidade. Ben xestionada, non teríamos este problema agora, nin estaríamos discutindo, nin estaríamos intentando quedar ben para unhas eleccións que están próximas. Non. De eso nada. Seríamos serios e diría, hai que exixir entre todos, os tres grupos, facer aquí unha emenda a isto, decir, vamos a exigir a Xunta que cumpla con esta xente que seguramente lle pediu axuda fai tempo. Pero nosotros solamente apelamos a nosa responsabilidade, non queremos nin indicar que non entendemos o problema, que entendemos perfectamente, o único que estamos dicindo é que non vamos meter ao Concello nun compromiso que non lle corresponde. Eso é o que estamos dicindo. Por eso. Así que vamos a votar. Perdón, señor alcalde. Quen é o propoñente desta moción? Pero xa falou dúas veces. Quen é o propoñente desta moción? Será usted. Bueno. Non é Giovanna. O Partido Popular. É Giovanna. Bien, como é tradición neste pleno, unha tradición que só respeta cando fala o BNG, os propoñentes das mocións pechan o debate e despois votas. Iso é tradición neste pleno. Salvo cando estamos nós. Cando estamos nós sempre quere pechar vostede. Que casualidade. Pero quen é o propoñente? Somos nós. Pecharemos nós. Non lle parece? Ou non? Usted ten que entender que quen cerra sempre é o alcalde. Venga, potestad esa. Ora, claro, usted así desa maneira, dice, no, como temos que pechar nosotros, intervén 3 veces. Non, usted ten 2 turnos, como tuvo o señor Mario. É así, eu sempre pecho. Hoxe poderemos comprobar unha vez máis o sectarismo que exerce vostede no pleno. Acórdese, habemos ter ocasión de comprobalo. É o último pleno, diga o que queira xa, pero acabe. Diga xa o que queira. Porque xa máis paciencia non se pode ter. Está esgotado. Son 4 anos largos, Bueno, mire, que nos veña a falar vostede e dar leccións de responsabilidade contable. Cando hai un instante, debatimos neste pleno un procedimento extrajudicial de crédito e lle expuxemos un exemplo claro que vostedes non estaban a facer un control riguroso do gasto, ten narices o asunto. Igual que o das promesas incumplidas, ten narices o asunto. Oia, leccións xustas, Moitas gracias, señor alcalde. Era para iso que quería intervir. Bueno, pues nada, vamos a proceder entonces á votación da moción. ¿Votos a favor? ¿Votos en contra? A facer unha cuestión, hai unha segunda moción proposta polo Partido Popular, que é a cuestión de un área canina de Burela. Que nos vai a defender? Don Manuel. Moitas gracias, señor alcalde. Todo yo digo sin acritude, non se equivoque. Xa sabe que o teño en estima. A exposición de motivos da moción que vostede acaba de indicar. Tendo en conta as necesidades manifestadas por moitos propietarios e propietarias de cans de Burela que piden un espazo para que os seus cans podan correr e gozar do aire libre na nosa vila de forma totalmente segura, aumentando así a calidade de vida dos mesmos, propoñemos ao Pleno da Corporación Municipal do Concello de Burela a adopción do seguinte acordo. Que o Concello de Burela proxecte e execute unha área canina nalgún dos terreos de titularidade municipal que posúe, sempre acorde ás necesidades destes animais, e todo elo antes da finalización do ano en curso. Moitas grazas, señor alcalde. Moitas gracias, don Mario. Vai a ser Dórica en defenda a nosa postura.
Ben, bueno, pois para poñer o broche de ouro deste último pleno e que nos sirva de precedente, pois nós non vamos a opoñernos tampouco a esta moción. Simplemente, bueno, por aclarar así algunha cousiña, a verdade é que estamos moi contentos, alegranos moitísimo de que despois de 8 anos que eu levo nesta corporación, o BP se lembre dos animais que hai neste pobo. Gustaríame que o seu compañeiro, que o precedeu na anterior legislatura, tivese a mesma consideración cando se levou a pleno o tema de habilitar unha playa aquí para que os nosos cans puidesen correr e gozar ao aire libre dun xeito pois que puidese aumentar así a súa calidade de vida. Así que, bueno, neso, na miña humilde opinión, fomos mellorando, non? Despois, bueno, gustaríame aproveitar tamén aquí porque, bueno, sí, me parece unha moción bastante correcta e que nosotros estamos totalmente de acordo, pero te quería meter aquí tamén o tema da canceira, que xa vin que nos remanentes hai destinados 175.000 euros para ela, e non é cuestión de colgarnos medallas ou non, hai realidades e despois hai ficcións, e a realidade é que nosotros levamos 8 anos loitando porque esa canceira se leve a cabo e porque saia adiante. E alegranos moito que se vai a iniciar, danos moita pena que non sexa dentro desta legislatura, pero esperamos que a persoa que presida este habitáculo nos próximos 4 anos leve a cargo este proxecto, porque de verdade que é moi importante e é unha pena, unha mágoa que sexamos o único concello de toda a Mariña que non dispoñamos dunha canceira en condicións. Unha mágoa porque, bueno, aquí fai moitísima falla. Así que, sin máis, pois eso. Esta é a nosa exposición. Pues moi ben, moitas gracias. Bueno, dos cuestións de atención aos animais e todo eso, habría moito que falar. Aquí existe unha normativa, por exemplo, para que non anden soltos pola rúa. Hai unha normativa de onde poden pois eso, circular ou donde non. O Parque de Rosalía ten 2 indicadores grandes. Pois, bueno, eu quero dicir que as disciplinas e a conciencia e a responsabilidade, todo eso debe xugar un papel importante. A limpeza dos excrementos e todo isto forma parte tamén da responsabilidade. Non é solamente dicir, bueno, pois venga, para a dignidade do animal, que teñan un espacio por onde correr. Hai moita xente que de alguna forma, digo, porque houve outro día un caso aquí en Burela, así que de responsabilidade. Hai moita xente que os leva soltos, e non pode, polas rúas. Acércase ao can a unha persoa e dice, non te preocupes que non se fai nada. Bueno, eso sabe o dono, non sabe se é peligroso ou non é peligroso. Quer dizer que dos animais sí que había que establecer, a falar, e ver que existan espacios para eles. Pois ben, de acordo, e que vayan caos seus donos, e, por exemplo, da praia do Penoural, foi unha iniciativa que se tivo no seu momento, e, por lo menos, pois, bueno, teñen ali un espacio para que podan esparcirse. Pero, con todo, hai que ter moito cuidado de habilitar un sitio, un lugar, para que libremente podan espallarse, porque aquí non temos un espacio que digamos, uns aquí, outros ali, os de que raza tal, aquí de raza cual, non? Hai que ter moito cuidado. Eu entendo que isto é unha cuestión de futuro, hai que analizar un pouco todo, todo. Hai moitísimos animais agora, tanto felinos que andan soltos, como cans, como outros. Entón hai que chegar a acordos, hai que consensuar, hai que ser responsable, hai que ter, pois eso, a visión de que non todo o mundo pode levar de cualquier maneira, sino que poden establecer e condicionar o nivel de vida de Burela no aspecto de que está moi sucio, pode contaxiar, ou pode nun parque, hai que ver como está Pardo Bazán, por exemplo. Díxolo ya moitos propietarios, Pardo Bazán e outros lugares, non é difícil igual. Que guapo que están as columnas, todas as columnas de Burela, porque non é solamente ver que hai que dotar e hai que abrir espacios para que eso sea un disfrute, que non haxa ningún problema. Estamos de acordo. Pero hai que pensar un pouco na responsabilidade global, na responsabilidade integral e como pode acometer con normativa o Concello todo isto. Bueno, nosotros parecenos que isto é un tema que se poña aí como un prazo que remate, ou tal. Eu entendo que isto é unha cuestión que debe de asumir, debe de
de facelo da mellor maneira posible, pois a caña corresponda na próxima legislatura. Nosotros aquí non nos vamos a decir que nin que sí nin que non, porque aquí non se especifica nada, que haxa un espacio onde podan correr libremente. Bueno, eu non sei, aquí hai que observar que si andan soltos vai haber problemas seguro. Si se concentran nun espacio pode haber problemas. Por tanto, hai que, de algún xeito, pois, bueno, estudialo, sacar normativa, chegar a un acordo, incluso falar con a asociación de animais, bigotes, por exemplo, que pode ser un bon asesor no aspecto tamén para a confección e a edificación da canceira, así que, bueno, hai que estar a expectativa. Nosotros neste aspecto non é que estaríamos en contra nin a favor. Vamos a absternos porque penso que quen debe de asumir a cuestión é quen veña despois e digamos, bueno, vamos a xuntarnos e a ver como confeccionamos aquí. Realmente, solamente se dice que sempre acorde das necesidades dos animais. Cuáles son as necesidades dos animais? Hai que ver todo. Que se faga antes de finalizar o ano en curso. Isto é unha cuestión, por dicir, bueno, pues vamos a facilitar, non? Eu penso que ocorre en outros lados, hai algún espacio que é común, pero ten uns problemas gordísimos. Tamén, se se establece un espacio común que requira limpeza, requira tal, hai que meter unha tasa posiblemente, o sea, que eso é cuestión de estudio. Eu así a bote pronto, desde logo non o vamos a aprobar, nin vamos a negar. Vamos a absternos e xa se acabou. Don Manuel. Sí, moitas grazas, señor alcalde. Compañeira do bloque, parecenos ben que lembre a historia do Partido Popular. Nós somos o presente. Aquí nós non estamos a falar dunha canceira, estamos a falar dunha área canina ou dun parque canino. Sabemos que leva moito tempo reivindicando o tema da canceira. Por certo, señor alcalde, outra promesa incumplida máis. Dixos aquí que se iba a facer, de feito está orzamentado e non se vai a realizar antes de que acabe o mandato. E asustoume un pouco, señor alcalde, porque pensei que iba a dicir que isto era unha competencia impropia dun concello. Pensei que o ia a dicir. Estaba aí na brecha, pensei que o ia a dicir. Preocupábame un pouco que o dixera. Non temos moito máis que dicir. Agradecemos o apoio dos compañeros do bloque neste sentido e creemos que é algo necesario. Non é nada costoso. Isto fíxose noutros concellos, por exemplo, no Concello de Foz. Debemos dicir que, a pesares de, sin quitarlle mérito aos compañeros do bloque, isto xa foi unha proposta para as eleccións do ano 2019 do noso grupo, a área canina. Iso xa foi unha proposta pública nosa. Pero, bueno, non é cuestión de seguir colgándose medallas ni nada. Sabemos que é unha reivindicación tamén de outros compañeros desta corporación e todo o que sexa mellorar as condicións destes membros da familia, pois é de agradecer. Moitas grazas. Ben, entón, falamos xa directamente. Perdón. Onde quero? Ben, varias, non sei por onde empezar, a verdade. Primeiro voulle contestar a Alfredo, a ver, eu creo que é unha cuestión de vontade. Na moción, ou eu entendín mal, ou fala de gozar do aire libre, non de correr en liberdade, que son dúas cousas completamente diferentes. Igual que se pode ter os cans nunha praia, conviven perfectamente e non vexo que haxa grandes problemas, tamén podrían gozar dun espazo para eles. Bueno, faltoume decir antes que, de feito, comentou no Alfredo que non só son cans, somos moitos que tamén temos gatos, os meus non pasean por aí, pero, bueno, hai moitos que sí, non? Outra cousa é o que comentou dos donos dos animais, que realmente é unha cuestión de responsabilidade, o de que deixen os excrementos ou non por a rúa. Afortunadamente, quero pensar que a maioría dos que temos animais non o facemos. Non sei cal é a súa proposta ao respecto. Ao mellor unha boa proposta era levar a cabo as multas que se teñen que poñer porque os animais, os donos deixen que os seus animais fagan as súas necesidades na rúa e non os recollan, non? A ver, non sei, despois fala tamén do tema dos animais soltos. Hai moitos gatos en colonias que si efectivamente andan soltos, isto solucionaríase tamén coa canceira. Bueno, neste caso non a canceira, pero si tendo unha protectora en condicións.
E outra cousa que me gustaría comentar, isto xa é o señor Rouco, é que antes do 2019, non vou a negar que fose unha proposta que vostedes levasen, pero estivo gobernando o seu partido. E outra cousa tamén que lle vou a comentar, que sempre, ademais vou aproveitar este último pleno para decirlo, porque leva vostede estes últimos 4 anos culpándonos a nosotros 3 de todo o que se fixo no bipartito, e tamén lle lembro que nosotros somos presente non pasado. Vale. Moi ben. Don Manuel. Nada, moitas grazas, señor alcalde, por acordarse diso. Témolo consciente, eso somos conscientes, durante 4 anos fomos conscientes diso. Somos conscientes. E, de feito, cando nos referimos ao bipartito, non falamos de vostedes, non personalizamos. Non. Repasen as actas dos plenos. Repasen as actas dos plenos. Oia, que quere que lle diga? Nada, agradecer o apoio e nada máis. Moitas gracias, señor alcalde. Moi ben, todos vamos proceder a votación. Votos a favor? Abstencións? Bueno, pois moi ben. Pues queda aprobado eso e xa verán como se leva adiante. Bueno, ahora hai unha cuestión que lle paso a palabra a don Mario, máis que nada había unha cuestión aí que hai unha proposta que vai explicar agora e vamos a entender que podemos facelo por urxencia, non? Cando queira, don Mario. Entendo que teño que justificar a urxencia, porque a moción entrou fora de turno. A ver, o que aconteceu foi o seguinte. Un representante de Vía Galega, que é unha asociación cultural galega, presentou un escrito no Concello para que o ben se fixase unha declaración institucional en apoio a unha proposta que eles teñen no planteamento, que logo explicarei, ou ben se sometese a debate e a aprobación se procedía deste unha moción na que se apoiara esa mesma iniciativa. O que pasa é que como non era unha emoción de un grupo político, non se pode dar entrada como proposta na orde do día do pleno, entón por iso nós despois das comisións que cando remataría o prazo para registrar a moción, a registramos e o fixemos de forma de moción, ainda que o primeiro punto directamente é que se aprobe por unanimidade unha declaración institucional. Entón, creo que así se justifica a urxencia, porque aparte os membros de Vía Galega que me contactaron comigo dixeronme que querían que se aprobara este mes, ou xa o día 30, e aproveitando que é o pleno, por iso foi de urxencia. Entón, se teñen a ben someter a debate e a aprobación a moción, pois agradeceríamos logo. Miren, quere comentar algo, don Manuel? Honradamente, é que nós non vemos a urxencia, digo yo en serio. Non a vemos, pero bueno, se os compañeiros do PSOE queren aprobar e que se debata isto, Nosotros vémoslo no aspecto que acaba de justificar, que tiña que ser, é verdade que, pois bueno, non se podía presentar por se mesma a través desa vía da organización, non a pode presentar, ten que presentarlo a un grupo. Entón, claro, se ten que rematalo antes de que remate este mes, que mañá, pues tenemos que aprobar, si queremos debatir un pouquinho. A mí non me parece mal esa cuestión, porque total, é algo que xa se viña vendo, é unha iniciativa popular, eu creo que bueno, que hai que terla en conta tamén. Por nosotros non vai haber problema, por nosotros non hai problema. Expoña o motivo e habría que votar, votamos. Hai unanimidade, digo, porque... No, eu penso que hai unanimidade, non? Vale. Don Mario, faga a exposición esa. Ben, sí, eso que decía, a Plataforma Social de Defensa dos Dereitos Nacionais de Galicia, Vía Galega, remitiu vía registro escrito, que esa parte xúntase coa moción o escrito desta plataforma, para apoiar unha proposta da mesma plataforma da Federación de Asociacións Culturais Galegas, chamada Galicia Cultura, que presentaron no Parlamento de Galicia para a proposición de lei de Iniciativa Legislativa Popular, ILP, para a restauración do texto fidedigno do himno galego e a súa difusión. Concretamente, son 4 termos que se incluyen no texto que registrou esta plataforma. 4 termos que se queren modificar, que incluso o propio Eduardo Pondal, unha vez publicado oficialmente o himno de Galicia, se decatou de que había eses erros e por carta lle transmitiu a quen o publicou que deberan correxilo, pero por unhas cousas ou outras non se correxeu. Foron historiadores os que despois do seu traballo puderon demostrar a existencia deses erros e a capacidade de correxilos. É simplemente iso, correxir 4 termos
que veñen explicados aquí son, e veñen aquí na moción, son, bueno, aquí están ronco no sitio de rouco, ignorantes no sitio de ignorantes, féridos no sitio de férridos, e chan no lugar de clan, referíndose ao pobo. Sen máis, paso a ler os acordos, como o que plantexaba esta plataforma na moción era ou ben a aprobación da declaración institucional ou ben debater como moción. O primeiro punto de acordo é que os grupos municipais da Corporación Municipal de Burela aproben unha declaración institucional de apoio á proposición de lei Iniciativa Legislativa Popular para a restauración do texto fidedigno do himno galego e a súa difusión. E, punto 2, de non ser posible que se debata de aprobación se procede dar apoio por parte do Concello de Burela á proposición de lei de Iniciativa Legislativa Popular para a restauración do texto fidedigno do himno galego e a súa difusión. Sen máis. Moitas gracias, don Mario. Don Manuel. Gracias, señor alcalde. Bueno, don Mario, o que menos me gustou do que dixo foi o de sustituir ao rouco. É o que menos me gustou. Quere que lle diga. Esta iniciativa registrada oficialmente o 29 de novembro do ano 22 alude directamente ao artigo 6.2 do Estatuto de Autonomía, como ustedes xa saberán, no que se recoñece que Galicia ten himno de seu. Asemade, no seu desenvolvemento normativo, na Lei 5/1984 de 29 de maio de símbolos de Galicia recolle a súa disposición adicional terceira o texto íntegro do himno, como vostedes tamén xa saben. Agora, o colectivo representado polas asociacións e plataformas anteriormente mencionadas polo señor Pillado pretende impulsar unha modificación do texto aludindo a unha necesidade de volta ao texto original que naceu da pluma de Pondal. Como ben se pode entender, unha modificación do himno, símbolo oficial de Galicia, levaría necesariamente aparellada unha modificación da Lei 5/1984 de 29 de maio, competencia que reside únicamente no Parlamento de Galicia. Así é todo, a demandita reforma non é, a día de hoxe, unha prioridade nin unha cuestión que realmente estea entre as preocupacións dos galegos. E honestamente, eu non coñezo a todos os galegos, pero honestamente, tampouco entre as preocupacións dos veciños e veciñas de Burela. Honestamente. É máis ben unha antigua reivindicación nacionalista que asoma a cabeza co obxectivo de crear un falso debate no contexto actual. Por lo tanto, quedando esta proposta moi lonxe das competencias atribuídas ás corporacións locais, nos imos opoñer. Moitas grazas, señor alcalde. Moitas gracias, don Manuel. Bueno, nosotros vamos a apoiar porque hai unha cuestión que eu penso que sempre hai que respetar o autor. O autor hai que respetarlo sempre. Sexa dunha maneira, sexa de outra. Isto xa é certo que Pondal mismo reclamou que se puxera o texto tal como tiñera escrito. Bueno, pois eu penso que é de xusticia e nosotros apoiamos isto porque realmente tampouco non é que preocupe ou deixe de preocupar, pero sí que é unha cuestión cultural, unha cuestión realmente da lingua, unha cuestión que é seria no aspecto formal de que temos un himno e o himno foi realizado por un autor e hai que establecer que ese autor se vexa reflexado nas letras que escribiu. Así que nosotros vamos a apoiarlo. Don Mario. Non quería entrar en moito debate para que, se non digo revento, a nova política, o que lle preocupa aos veciños de Burela non é o himno galego, é o gas pementa, o spray de gas pementa é a preocupación dos burelaos e das burelas. Volvendo ao rego, entendo que o punto 1 é imposible aprobalo, entón agradecer ao Grupo Socialista o apoio á iniciativa, recordar e matizar que non é que o Concello de Burela ten que solucionar o problema, senón que o Concello de Burela só se pide que dé apoio a unha proposición de lei de Iniciativa Legislativa Popular que se plantexa no Parlamento, como dixo o señor Rouco, é simplemente dar apoio, pero, bueno, cada grupo sabe ben ou debería saber ben o que ten que facer, entón entendemos que se pode aprobar como moción, como se reflexa no punto 2, que o Concello de Burela dé apoio á proposición de lei de Iniciativa Legislativa Popular para a restauración do texto fidedigno do himno galego que promove en Galiza a cultura e a vía galega, sen moito máis, poderíamos nos estender moito no debate sobre o himno, a censura e todas esas cousas, pero iso sí que tampouco é o xeto hoxe de debate, entón, volver a agradecer o apoio dos grupos que sí que van a apoiar a moción, e sen máis, moitas grazas. Moitas gracias. Algún comentario, don Manuel? Sí, moitas grazas, señor alcalde. O tema de que xa ou non espais no Concello, non sei se lles preocupa ou non aos veciños, o que sí que lles debe preocupar é o control do gasto, en que se gastan os cartos. Se a vostedes non lles importa, nós creemos que sí debemos defender iso.
debemos defender en que se gastan os cartos de todos os veciños e veciñas de Burela. Se controla ese gasto. Dixo o señor alcalde que o autor hai que respetalo. Estamos totalmente de acordo. Igual que había que respetar o autor, ainda que non esteamos de acordo co que se fixo, pero igual que había que respetar o autor do azulexado da ponte de Eijo Garay. Igual que había que respetalo a él tamén. Estamos totalmente de acordo. Señor Pillado, chámanos poderosamente a atención que vostede traiga hoxe aquí esta iniciativa. Pero casualidades da vida. Precisamente saía en prensa onte que nós somos a única formación que traía unha moción ao pleno de hoxe, que traía mocións ao pleno de hoxe. Ao mellor é casualidade, pero bueno, curiosamente meten vostedes de urxencia isto. E o que é casualidade é que ao mellor sí que lle debería importar aos veciños e veciñas de Burela, non sei se a todos ou a parte deles, é o que vostedes levan facendo dende hai 16 meses. Dende hai 16 meses. Vostedes trouxeron en 16 meses 5 mocións ao pleno. Dende decembro do ano 21. 5 mocións ao pleno. Todas elas son ou ben propostas populares de plataformas e demás, ou ben son mocións de partido que se poden presentar aquí como se poden presentar nos outros 313 concellos de Galicia. Mocións tipo que xa veñen masticadas e que vostedes non teñen que traballar. En 16 meses, 5 mocións e ningunha, repito, ningunha exclusiva para Burela, deseñada para Burela exclusivamente. Ningunha. Eso sí que ao mellor lle debería preocupar a parte da veciñanza de Burela. Non o sei, non o sei. O certo é verdade é que son mocións que lles preparan outros e que vostedes expoñen aquí. Mocións que poden expor perfectamente en Catoira, por exemplo. Saben que é un concello fetiche para nós no termo bloque PP. Isto que fan vostedes denota cando menos dúas cousas, ao noso xuicio, na nosa modesta opinión. Pouco ou nada lles importa a veciñanza de Burela, porque non propoñe dende a súa formación, dende hai 16 meses, repito, nada propio para Burela, todo o que traen aquí é feito por outros. E segundo, o único que fan, se non propoñen nada exclusivo pola súa banda, seguir sendo servís e aplaudir todo o que fai o PSOE de Burela, para colocar a nosa vila na situación límite na que se atopa actualmente. Dende logo, cansa moito, porque a vista está, non propoñen absolutamente nada para Burela. Repito, nos últimos 16 meses, ni unha soa proposta original do seu grupo. Ni unha, Que queredes que lle diga? Parece ser que esta moción vai salir para adiante. Alégrome por vostedes, pero nós non podemos estar de acordo. Moitas grazas, señor alcalde. Moi ben, don Manuel, aí tratando de lavar as 10 últimas e dicindo aí cousiñas. Bien, a situación límite de Burela hoxe, comparativamente co que había, podo dicir que a situación límite é cojonuda. Porque xa está ben de... Non, é certo. A situación límite, dices, a situación límite, como se estuviéramos a punto do precipicio. No, Burela hoxe está ben, e queda ben para os seguintes, queda de maravilla, porque quedan proxectos, quedan cartos e oportunidades para que as iniciativas boas que deben ser responsabilidade de todos se poden levar a cabo. Está tirando cartuchos a desesperada, fai ben, a ver se pesca algo, con dinamita, sabe que está prohibida, pero usted está tirando dinamita a ver se pesca algo. Usted tamén trouxe aquí moitísimas mocións, tipo, bueno, a ver, aquí, e estas que discurriron tampouco lle levaría moito tempo, digo eu, aí con 2 líneas, non presumirán aquí de literatura, pero bueno, como largou aí unhas envainadas ao señor Mario, ten usted que pechar esta cuestión. Don Mario. Moitas grazas ao señor Rouco pola súa intervención. Se non entendín mal, vostedes votan en contra dunha moción para correxir o hino de Galicia porque o BNG de Burela leva 16 meses en presentar unha moción sobre Burela.
Claro, creo que entendín así, vale. Moi ben. Nós aquí a veces temos mocións, a veces temos xogos, a veces temos preguntas, a veces temos propostas. Cando puidemos trouxemos acordos que dada a situación que había no Concello creemos que era o que había que facer. Coincido con vostede nunha cousa, deixou no caer, insinuou no, chegou a decir abertamente, creo que durante o pleno, isto vai no decidir a veciñanza, nós evidentemente xa somos a terceira forza neste Concello, pois a veciñanza nos volverá a poñer onde nos teña que poñer, desde logo a veciñanza creo que non vai a debater, perdón, a nosa honestidade e o noso compromiso de axuda á propia veciñanza. Iso vostede pode insinuar o que queira, pode decir o que queira, pero con respecto a iso non pode decir nada. Xa insinuou varias veces como dando a entender que éramos unhas folgazás e que non traíamos nada para os plenos. Tampouco queremos que se delimite a política local aos plenos. Os plenos son importantes, é evidente, é unha obligación que temos de vir con propostas, pero nós queremos que o noso cometido vai máis alá do que pasa nos plenos, está na rúa, non? Non lle vou decir nada con respecto ao autor do mural de Eijo Garay, iso falou por si solo, e nós nunca faltamos ao respecto dese autor, hasta lle puiden explicar, por sorte, en redes sociais, cando intercambiamos opinións. Agradezo moitas veces cando faz referencia a nós este ataque, despois aquí na anterior intervención dixo que non desaproveitaba a opción para atacar a alguén do PP, e logo vostede nunha moción sobre corrixir o texto fidedigno do himno galego, vostede aproveitou o grupo do BNG, bueno, pues cada un ten as súas estrategias e aproveito ao pleno como quere. Non vou molestarme en contestar moito máis aló, tamén dixo que éramos servís, que aplaudíamos. Nós interpretamos o noso papel como creímos máis conveniente durante estes 4 anos, e cada un ten a súa interpretación e cada un desenvolve a estrategia que máis lle interesa. Nós nunca cuestionamos a súa, nunca, era completamente diferente a nosa, pero nunca a cuestionamos. Cada un sabe de si, e quen vai saber, e quen ten a última palabra é dentro dunhas semanas a veciñanza, entón, pois, iso será, como se soe decir, será cando se axusten contas. Por iso, bueno, agradecer de novo o apoio que recibimos para sacar adiante esta moción, que insisto, é que vostede trae que non, nosotros nada trouxemos. Nosotros comunicóusenos que este escrito chegara ao Concello, como non podía ser incluído na orde do día porque non pertencía a un grupo político, foi cando nós o incluímos porque é o que se nos pideu. Con respecto, tamén dixo algo sobre que sempre eran plataformas as que nos traen. Nosotros é que hai plataformas nas que é un orgullo estar. Parecenos un orgullo a plataforma Vía Galega, parecenos un orgullo a Plataforma Sanidade da Mariña, vostede xa sei que atacou moitos a plataforma, para nós é un orgullo estar. É o que quere que lle diga, para os tres concelleros que estamos aquí é un orgullo defender a sanidade pública. E loitar contra a precaria situación que padece de hoxe. Hoxe mesmo falaba con a persoa e dixo, non íbamos que iba a quedar con ela, porque é un amigo que teño que iba a quedar pola mañá, non puidamos porque tuvo que levar a cativa a San Cibrao porque non estaba ao pediatra. Vostedes, creo que no Grupo Popular hai persoas que teñen fillos e sábeno perfectamente. Pero é un exemplo máis. Entón, por iso nós estamos orgullosos de pertencer á plataforma e aproveitar esa ferramenta para defender os dereitos sanitarios de toda a veciñanza de Burela e da Mariña. Si, ese é o que se quería referir, para nós é un orgullo. E nada máis, non sigo porque os veciños de Burela sí que non merecen que entremos moito máis neste intercambio que non leva a nada, así que moitas grazas, así que ao alcalde pasamos a votación. Vamos a proceder a votación, solamente dicir unha cousa, que digolle con toda certeza, esta moción non se presenta porque ustedes apareceron onde na prensa como únicos que van presentar a moción. Xa hai días que a mí me comunicaron para traela desta maneira, así que bueno, vamos alá entonces a votar a moción. ¿Votos a favor? ¿En contra? Ben, entón xa pasamos ao rogos e preguntas, don Mario.
Ben, señor alcalde, hoxe na súa despedida nun pleno ordinario traigo un rogo. Acórdome que sempre moitas veces existía a cantidade de rogos que había ou preguntas aquí. Hoxe só lle traigo un rogo. É moi sinxelo, porque aparte creo que xa está na prensa, polo menos no eido digital. É moi sinxelo, mesmo hoxe falei cunha representante dun medio, é que en Burela sexa organizado polo Concello, ou sexa organizado por un medio, se produza un debate electoral con todos os candidatos. Queremos que Burela merece ter un debate electoral con todos os público, con todos os candidatos. Fai 4 anos non pode ser, porque os outros candidatos non quixeron directamente, é así, é un feito. E fai 8 anos chegou a haber un amago de debate, pero no que non estaban todos os candidatos, foi un pelín encerrona, porque algúns chegamos ali á radio, vimos que os outros non aparecían, pero queremos que no século XXI, en maio de 2023, que haxa que facer esta proposta, parecenos un pouco triste, pero é o que hai. En Burela nunca se deu un debate deste tipo, noutros concellos sí que se fai, hoxe mesmo na prensa, concretamente a Voz de Galicia, publica que vai organizar debates públicos nas vilas, nos concellos de cara ás eleccións, xa nas eleccións, na campaña electoral, e nós é unha proposta que xa presentamos, xa traíamos en mente presentada para este pleno, coincide con esa publicación dun medio, así que iso que rogamos, a mellor, evidentemente non é un rogo só ao Concello, é un rogo a instamos a todos os candidatos e a todas as organizacións que se presten á elaboración do debate, máis nada, iso, que se produza o que se leva a cabo, que se fomente por parte de todos, que se produza un debate electoral, porque creemos que é o máis democrático, que fala ben do desenvolvemento político e social dun concello. Moitas grazas, máis nada. Ana, cando queira. Eu mesma, señor alcalde, moitas gracias. Eu traigo algún máis porque xa que é o último, pois, para que teñamos aí un bon. Mire, Primeiro son as cousiñas dos veciños. Parte dos veciños dos Castros pídennos que o Concello amplíe o camiño do Chao dos Castros á Figueira Mariña, porque é moi estreito e porque, ademais, se pode se rebaixa a pendente inicial que hai na zona de Figueira Mariña, onde se arranca na Estrada da Marosa, porque dan ali habitualmente os turismos nos baixos, nesa pendiente. E así a poder ser que se amplíe un pouco o acceso nesta zona. E tamén piden que destapen neste camiño unha tapa de rexistro que quedou soterrada no último asfaltado. Por outra banda, piden tamén no mesmo cruce da avenida Arcadio Pardiñas coa rúa da Vila do Medio que hai unha árbore moi grande que está a carón dunha subestación eléctrica pegada a un muro lindeiro coa estrada e que están as raíces xa facendo moita presión contra este muro, en calquer momento se pode vir abaixo. Preguntan os veciños se non se pode actuar aí por seguridade para evitar un mal maior, tal como se fixo noutras zonas de Burela. Por outra banda, no entorno do pabillón do Vista Alegre hai un muro de contención lindeiro coa zona do Monte Castelo que en calquer momento se pode vir abaixo. Tendo en conta o transitada que esta zona é o tipo de usuarios que a frecuentan, que en moitas ocasións son menores, pídennos que se reforce este muro para evitar que se veña abaixo e tratar de evitar posibles danos e desgracias. En este mismo cruce da avenida Arcadio Pardiñas falamos antes deste cruce, coa avenida Mariña, hai unha nave abandonada que ten unha cuberta plana que cando chove acumula numerosa cantidade de auga na cuberta e posteriormente esta auga sale evacuada cara a beira rúa pola que transita a xente. Pídennos os usuarios habituais que dende o Concello se tomen medidas para evitar isto. E miren, casualmente, o meu quinto rogo era que creemos oportuno que o Concello de Burela, no contexto das vindeiras eleccións, reservara cando menos 2 días do mes de maio o Salón de Actos da Casa da Cultura na previsión dun posible debate electoral entre os candidatos. Ao contrario do que hizo o señor Mario, nós xa levábamos esta petición deste debate nas eleccións do 19. Non é así como se dice que non era isto certo. Isto xa o pedimos nas eleccións do 19. Entonces, desde a nosa formación sí que creemos que se debería de empezar a celebrar este debate en Burela. Más alá de que se pida que a boca pequena tamén desde outras formacións. Non é o noso caso, non foi así. Unhas preguntas sobre a señora alcalde. Primeira, por que a todos os veciños que fixeron obras dende o ano 2018 se lles está a pedir documentación íntegra das obras realizadas dende a Axencia Tributaria?
A segunda, os veciños da Rúa do Río pregúntanse se colle unha ambulancia pola nova rúa que se fixo recientemente e tamén onde se pensa situar o Concello, desde o Concello os contedores que estaban anteriormente soterrados e que non se foron capaces de arranxar. Outra pregunta que nos fan é que tipo de axuda se lle prestou desde o Concello aos veciños que lles ardeu a vivenda do barrio de Vilar. Gostaríamos saber se houve algunha axuda económica destinada a paliar esta lamentable situación. Por outra parte, parte dos nosos maiores pregúntanse cando pensa o Concello levar a cabo a comida anual, aquela que era tradicional para este sector de idade. Hai que lembrar que noutros concellos da nosa contorna xa se foron celebrando. Por que non se están a limpiar os límites dos camiños do casco urbano de Burela? Isto, tal e como o resto do municipio, neste tipo de camiños, a maleza está empezando a invadir a zona asfaltada. E, por último, as preguntas dos traballadores municipais. Unha é se pensan publicar a RPT municipal antes de finalizar o mandato ou se vai ser unha promesa incumplida máis. Novamente, tamén os traballadores municipais afectados pregúntanse por que ainda non se sacaron as bases para a consolidación de prazas, cando noutros concellos xa as teñen desde fai meses. E hasta aquí, señor alcalde, xa... Bueno, era despedir, era traca. Xa me normal. Bueno, vou calmarlles os nervios aos dous. En primeiro lugar, o debate, eu participei en debates. Xa fai tempo. Sí, participei na primeira legislatura no ano 7 hasta 11, bueno, participamos en muchísimos. Aquí ainda había unha televisión local, que era Radio ou Televisión de Lugo, que, bueno, que hemos participado en debates aí dando de caña os tres candidatos daquela, que non había máis en Burela. Ahora pode haber 50, pero daquela eran 3. Bueno, debatiremos ali bastante ben. Fixeros outro na antiga biblioteca, además ese fora público, que estaba moita xente, e tuéramos ali debatendo os nosos temas. Houve outro no Progreso, tamén importante. O sea, debates, sí, además pareceme ben que haxa debates. Sempre poden aclarar e incluso aparecer cuestións que non se tiñan pensado para traballar por Burela no seu conxunto, eso está ben. Vamos reservar, pero o da reserva eso xa o dice a Xunta Electoral. Se queren facelo antes, non hai ningún problema. É que se está libre o auditorio, xa inmediatamente organicen e aí vamos. Pero se non, hai que agardar a que a Xunta Electoral diga en que sitio se poden facer certas cousas. Lógicamente aquí pódense facer na Plaza de Abastos, pódese facer no auditorio, pódese facer na casa aquí na antiga biblioteca. Eu teño feito incluso na rúa. O sea que os mítines e todo eso, pues depende. Hai uns lugares que hai que reservar, pero hai outros que, bueno, dependen un pouco de cada quen. Así que sin problema ningún. Tanto vamos a tratar de debatir duramente e eso está ben. Bueno, eso con respecto ao señor Pillado, que tamén vai aí, Ana, a súa resposta ao de reservar. Nos Castros, ampliar o camiño, sí, eso xa é verdade, que teñen por aquí, veñen veciños de vez en cando e teñen a preocupación de que desde abaixo o coche é un camiño moi estreito, pero se quere facer máis ancho, hai que expropiar. A ver, iso hai que ter a todo o mundo de acordo, hai que ter unha finalidade, e a fluidez de tráfico non é tan intensa tampouco. Penso que, bueno, é certo que cuanto máis ancho sea, máis seguridade hai, pero levantar a tapa, pois é certo que hai que, non sei como non se ten feito, xa despois de asfaltar, normalmente pasase e levantas a tapa. Bueno, pois xa teremos en conta eso. Arcadio Pardiñas, ese árbol tivemos ainda fai uns días ali vendo o tema. É certo que está invadindo o que é inundando, digamos, o que é eso vamos a ver como se fai. Hai que falar co propietario, saber, porque é unha obriga deles, pero se non, se vemos que hai peligro, evidentemente, xa estuvo comigo o arquitecto, estamos vendo aquilo, para decidir que é o que se pode facer. Que a verdade é que está moi grande. No muro da contención, Ramiro, como está? Xa está resolto o problema. Había unha brecha ali e xa está resolto. Perfecto.
Na Avenida da Mariña que hai un almacén que acumula moita auga e que eso pode ser un problema. Bueno, habrá que comunicar, yo non sei, ali inundacións, así é certo que corre ás veces para ir para cara ao semáforo, teño visto algunha vez, pero non condiciona para mí, non condiciona o tráfico, non sei. Pero bueno, máis coñecemos a dona, diremos yo. Vas a ver a Casa da Cultura xa sen problema ningún. Porque se están solicitando, é verdad, están pedindo, pois esa é unha cuestión da Axencia Tributaria, por algunha razón será. Por algunha razón será. Pero non é cosa do Concello, non é cosa do Concello. O Concello aí non está metendo absolutamente nada. O que está facendo o Concello é axudándolles aos veciños. Eso sí, veñen aquí e solicitan as últimas obras que se fixeron e dáselles inmediatamente. Todo. Pasa que a Axencia Tributaria, como outras veces fai campañas para ver onde localiza o do IRPF, pois ahora está mirando donde en algunha obra, mellor non se o arreglo dunha cociña se pagou 3 e aparecen como 5. Eso estamos revisando, pero é unha cousa deles. Nosotros aí non nos metemos nin... O que sí estamos facilitando a todo o mundo que ven aquí, a donde ten que ir e salen todo o mundo ca información que precisa. Se collen as ambulancias na rúa que está facendo, espero que sí, son ambulancias dun tamaño enorme, pero van pasar, van pasar. A mí gustaríame coller o camión de basura. Claro. Espero que sí, se colle o camión de basura, espero que colle unha ambulancia. A axuda de... pero que non vai haber dificultades. Además, esa rúa, se se eleva para dentro como están pensado, vai quedar ben. Despois, se se fixe algo polos veciños de Vilar, de Vila do Medio era. Non, é Vilar, en Vilar. Si, un ardeo se dice en Vilar. Pois sí que se tuvo en conta, tuvemos con eles, facilitouse que falaran con servicios sociais para demandar tipo de axudas, a verdade que se estuvo en conta. Monetariamente non solicitaron nada, porque dixeron que ao final que non iban a solicitar, pero sí que tuveron asesoramento de asuntos sociais e todo aquilo que se foi demandado do Concello foi atendido. A comida da terceira edad, que tamén nos vamos a invitar a vostedes, é o día 23 de abril. O 23 de abril. Non se puido facer, bueno, outros concellos adiantáronse, nosotros tiremos a tradición de facelo en maio, pero este ano xa, para non condicionar, nin que se vira que a cousa pedera, non, pois vais a facer o 23 de abril, que é domingo. E despois os camiños para limpar, é certo que hai moitos, pero ainda estamos entrando na primavera e isto vai dar lugar a estar constantemente, de alguma maneira, limpando e ordenando os camiños. A RPT sabe, na mesa de negociacións, xa se ten tratado este tema, hai dificultades técnicas monetarias de orzamento para levarlas adiante. Espero que no futuro se poda levar. É certo que había intención clara de arreglar este asunto, pero os condicionantes son os condicionantes, non son cousas que nosotros podamos desatender. Hai que ver o que hai. Precisamente non se pode levar a cabo tal como estaba contemplado, que se chegaron a un acordo moi bon, pero tal como estaba contemplado, de momento non é posible. Despois as bases para publicar, bueno, falta aí un detalle que vaise, en cuanto teña a cuestión resolta, falouse outro día con parte dos sindicatos ou cos sindicatos para aclararlles isto, pero está a pique xa de ser resolto. Bueno, pois non hai máis asuntos que tratar. Hoxe é o último pleno ordinario. O último pleno ordinario. Bueno, vamos a debatir outra vez en algún outro pleno que vamos a ter que facer no mes de abril, extraordinario para algunhas cousas que normalmente hai que determinar. Hai unha cuestión ao mellor do inventario que igual hai que levála no mes de abril, ou sea, uns temas que poden ser importantes para Burela, pero agora que non se puderon traer, non? Bueno, decir que exactamente é o último pleno ordinario, eu empecé co primeiro pleno no mes de xuño do ano 2007, para mí foi unha honra enorme ser o alcalde de Burela 12 anos. É certo que esta última legislatura, antes comentou, non foi duro. Esta legislatura foi dura, durísima, pero durísima. Por qué? Porque a pandemia condicionou dunha forma extraordinaria todo. E non solamente condicionou, senón que trouxo consigo un arrastre de economía total. Houve moitos proxectos que non se deron feito derivado precisamente das subas ou da renuncia de moitos proxectos que se fixeron. Pero, con todo, penso que Burela, dentro das nossas posibilidades, fomos facendo aquilo que pidamos e fixémolo dunha forma pensando sempre
no interés público, no interés xeral, polo menos así o digo honestamente e honradamente se fixo todo o que se fixo aquí no Concello de Burela. Eu entendo que ustedes deben estar orgullosos de pertenecer a esta entidade, o sea, de facer a súa labor dentro das súas posibilidades, tamén dentro da mellor posible. Foi un placer tamén compartir de alguma maneira estos anos e espero que para o futuro pues Burela siga sendo un referente claro de importancia tanto a nivel comarcal como provincial como de Galicia. Burela ten muitísimo por venir, ten muitísimo futuro e hai que ser capaces de levar para adiante. É certo que agora veñen uns tempos exixentes, xa vos digo, van vir uns tempos exixentes, pero tamén confío na súa capacidade para resolverlo. Se algún día necesitan algo de min, aquí estou. Moitas gracias.